tardes. Buenas tardes a todos. Si quieren implementar la materia que ustedes ya tienen. Yo no sé. Joder, tengo que trabajar en un protocolo. No, ahora que durante el grave acontecimientos ocurridos en el 26 de octubre de Venezuela, el Consejo de Barbada reunido en plenario porque la operación militar llevada a cabo por los Estados Unidos de América en el territorio de Venezuela. La operación constituye una violación flagrante de la soberanía nacional de Venezuela y los derechos internacionales. Respecto a la Carta de las Naciones Unidas, prohíbe uso de la fuerza que depende de integridad territorial de los Estados. Tal acto establece un precedente gravísimo para la estabilidad y aseguranza de toda la región. El Consejo reafirma o derecho inalienable do povo venezolano a autodeterminación e a decidir o seu futuro político sin excelentes estaciones. Cualquier solución debe nacer dun proceso democrático e pacífico centrado na vontade soberana das súas sociedades. Apoyamos todos os esforzos diplomáticos orientados a manter a paz e o diálogo. Apoyamos todos os esforzos diplomáticos orientados a manter a paz e o diálogo. O recurso a porta representa un abandono inaceptable desta vía do diálogo, que debe de ser urgentemente retomado. Por todo exposto, o Concello de Barbadas, primeiro, insta o Goberno galego, o Reino de España, o Reino e a Unión Europea a condenar esta violación de soberanía e a promover activamente a retomada dun diálogo inclusivo, mediado internacional. Segundo, apela a todas as potencias para que abandonen a lógica da confrontación, respeten estrictamente o derecho internacional e traballen para a paz e a estabilidade na Venezuela e na región. Terceiro, o Concello acredita que os pueblos de Venezuela son constituídos polos venezolanos en paz e con pleno dereito pola súa soberanía popular. Vamos a probar una declaración falan solo da acción dos Estados Unidos. Estamos totalmente de acordo. Pero para aprobar una declaración nada, por favor, la soberanía popular dos venezolanos. Tenemos que falar tamén de que esa soberanía foi ocupada en parte por unha selección fraudulenta. Que toda a comunidade internacional recoñeceu que nos pegaron a charter daquela votación. Sí, están de acordo. Tamén incluir que tamén unha violación flagrante nacional para o derecho nacional do povo venezolano a autodeterminación que ha decidido o seu futuro. Derechos externos e internos. Porque internamente, as eleccións que vostedes saben que era unha lei internacional, tamén foi violado ese dereito do cidadán soberano, cidadana dese país. Entón, parecenos que en prol da soberanía popular de todo o mundo, falemos das dúas cousas, porque foi violada tanto externamente Estados Unidos, foi violada internamente por o réxime que fixo unhas eleccións sin ese que en España se fan unhas eleccións e non se presentan as actas dos resultados das eleccións. Entón, eu creo que para o noso grupo, para aprobar esta declaración, temos que condenar as dúas violacións das soberanía popular do povo, tanto externamente como internamente como o goberno que tanto menos ocultou o resultado das eleccións.
coa declaración institucional de Esta Galego, tamén estamos de acordo que pode ter connotacións de outro tipo, análisis, digamos, facer de maneira institucional ese tipo de específicas a idea e a solución de gracias. Vamos a ver, lo que hubo mayoritariamente hablar de museos, la decisión propia de la lo hablamos, tomamos una decisión. Es verdad. La decisión es para. Vamos a ver, lo que dice la mayoría del Partido Popular es que lo que es la declaración nacional tiene que presentarse. Ustedes han tenido tiempo que incluso tienen que estar para poder enviarlas luego con la portavoz automáticamente con la paso al grupo de WhatsApp para que podamos verla. Llegar aquí en el último minuto y esa declaración que sea aprobada rápido. No, yo creo que el tipo de personaje es totalmente particular, está hablando. Estamos del Partido Popular, pues está hablando, pero esta declaración habría mucho más esta declaración en España que hay que traerla para que nos haga llegar a todos los que no es lengua que quede esperar para completar la relación. Están para traerlas de trabajo. Que no den tiempo, vean, padrón, ahora que tenemos pues, que la ausencia de este tren, estamos apartando de la relación para otras cosas. Tenemos que hacer
otras áreas podríamos incluso abordar, ¿vale? Lo que abordaríamos, que ha quedado bien claro. ¿Vale? Lo del país que necesita las opiniones. Entonces, no vemos mal esta declaración. Lo debemos estar y añadir la atención a la estamos de acuerdo. No, de cierta manera, modo estar de acordo que efectivamente e gustarle como se pero non é a primeira vez que se trata de materia nacional e creo que vai ser a última. Bueno, no caso, entender en 5 minutos ou 7, eu creo que no da alcaldía se poden dar todo o grupo para facer emendas, intentar conservar un texto. Pero bueno, en todo caso, eu tampouco vou a eu creo que é un texto suficientemente simple, non entramos en maiores duras, simplemente a actitude do comportamento un pouco bolivariano e algo que ver e non entramos en moito máis. Eu non vou a modificar, tampouco vexo que fixeran aportacións distintas, se queren facer unha aportación a concreto, podemos desde o BNG intentar aceptala ou non, desde logo o que fala o Partido Galego da soberanía que foi roubada non é fraudulenta, non é o obxecto desta declaración internacional, intentar nos presos non imos entrar, aquí vamos simplemente a cuestionar o tema do preso. Non, eso non imos a aceptar. E o respecto do que din os demais, bueno, pouco máis. Se non habendo maiores cuestións, se queda para atrás. Desde o momento que vostede pon unha declaración institucional que non la tiña que haber pasado a todo o lector para ver se estaba por acordo. Non, é que se vostede trae unha declaración institucional, eu traigo unha declaración institucional sobre o Consello de Cariño. E o do PP trae unha declaración institucional sobre non sei que. Iso é igual, eu non as escrito tamén. Votamos aquí hasta 10 da noite debatindo para cambiar unhas cousas. E mire, non é tan simple o que traen. Vostedes dicen aquí non parlo. O Consello reafirma o dereito inalienable do povo venezolano de determinación e a decidir o seu futuro político. E só nomean o que pasou este día anterior. Non nomean o que pasou hai un ano ou dous o tema das eleccións, que foi tamén un roubo do seu dereito a decidir dese povo. Entonces, non é unha cousa simple, unha cousa así, entonces, expliquen vostedes, non fagan, expliquen e digan que o povo venezolano que pasa. En un momento non foi roubado. Solo foi roubado o seu dereito a decidir agora cando entraron os Estados Unidos, que tamén. Pero ali tamén foi roubado. Entón, se vostedes trae isto antes del tempo, pois nós faríamos unha cátedra e intentaríamos. No sé lo que opinará el ciudadano, pero la verdad, y aunque usted preferencia, vamos a poder ampliar la declaración institucional. Claro, que usted, mi compañero Manuel, para hacer esta marcha, pues tiene que dejar esta y que la traigamos hasta que añadan porque cada vez se quiere pasamos a que lo presente. Algo está mejorando. Adiós. De completo los dobles sobre lo que es impresionante. Sí, ben, suámoslo, toquemos o tema internacional porque é un tema de
Non me negar, a idea era traer unha moción, pero claro, a moción de urgencia non podíamos traer xa, por eso viñamos a traer. Parecíamos que levar a moción para o 1 de febreiro xa se dilataba moito no tempo, porque de xaneiro a febreiro faltaba un mes de todo. Decía que criterio traer algo aquí para intentar aprobar algo no sentido da proposta. Para intentamos actuar. Y bueno, y después saco no, no voy a entrar en eso. Que realmente la producción. Entonces, queda encantado. Feito, mesmo no dia 3, está bem claro. Non se vota porque será que cuestión de la hay un acuerdo unánime por tanto decae. Por completo, la declaración para llegar a la energía o para que se vea o exactamente. Pagar eu podo enviarlo a secretaría para checar mañana. Pues ahora sí que pasamos a hablar de la parte de las actas de sesión de la Vale. Nos quisiéramos porque palabra que era el tema de la colección. Nós tiñamos unha cuestión vinculada á página 4 o tema é o seguinte, nós non é que estemos en contra de da relación de acta, simplemente consideramos que por exemplo, cando se na página 3, cando hai, por exemplo, o BNG presentou unha enmenda neste caso a un partido do Partido Popular, xa pasamos do Partido Popular que era el bloque sempre enmendaba todo, que dixo, perfectamente, claro, porque moi na que poder política e veña a enmendar as propostas que non me son de carril, claro que optar por todo, e despois esa emenda non tuvo aceptación por parte do Partido Popular, non se recolle tampouco en acta, nin que se presentou a emenda, nin que se rexeitou. Por tanto, eu sí que me gustaría, porque, bueno, non sei, que é un traballo distinto que ven aquí tamén a mostrar a proposta de mandar unha moción, de alguma maneira, acepte, se non se acepte, vexo que cando se acepta a moción sí que se diga. Acepta a emenda de cádega do grupo tal, pero cando se rexeita, non se ten que proposta. É importante, porque por lo menos queda unha constante efectivamente de que traballar para cobrar un asistente.
E con respecto á páxina 4, sí, aquí sí que se recolle esa emenda que aceptou o PP, que eu te acabo de dicir. Aquí sí que queda claro, no voto da Casa da Mocidade, que nós fixemos unha emenda vinculada ao Consello Municipal da Mocidade, unhas emendas positivas que llevaban a moción, o PP se aceita e aí sí que se recolle que pasa unha emenda, se aproba unha moción distinta. Era un pouco por isso. Solicitar efectivamente si non damos o traballo que se incluya. Se as emendas se aceptan ou non e por parte de ellas. Gracias. Gracias. Pero no se relaciona nada a lo que se falou. No sé si ustedes vieron exactamente aprobada, claro, ahí iba a aclarar, no se puede hacer modificaciones y quiero decir, Vamos, estamos dando espacios para simplemente é deixar o tipo de andar de las no queriendo. cuando hay la acción creo que a esa pero creo que se puede hacer a la actual. En este caso, queda un padrón que ha realizado este creado. La anterior es la realización de este ahora Entonces también se puede hacer una verificación exacta. Queda utilizado exacta. Por tanto, pasamos a la votación. Votos a favor. La primera acta del voto del texto. A favor da votación del texto. Secretario Sharon,
tiene proprio, che sono le attività solidarietà, poi questo però anche vuole stiamo guardare la necessità di personalizzare una nuova vuole piegare assolutamente la propria personalità e invece di vita cose che per respirar, por el sistema de respirar, propiedad, a proprio del sistema complementare come si contempla con il ricordo che sono proposte e con il contesto di qualità non è scritto in parte dentro e non è scritto va a seguir la asignación de cooperación por cada voto. Soy dos por cada voto, será dos por cada voto, cada voto. No más Ah, vale. Vamos por eso que palabra. Nada que no avete dato il 4 e non sapete chi. El mal que no es eso decía que para la votación y para otros casos. Repito, votación. ¿Votos a favor?
Pero vamos a verificar que los objetivos de la mejor de 6 aprobación, también la aprobación, adapta, legislativo. Por ejemplo, bueno, poca palabra. Vamos. Eh, bueno, son cifras que, claro, o gobernos socialistas sempre foi de campañas a ver, campañas seguidas, pois intentou facer un traballo de captación desa xente que quixas e que pois que non ve necesario algo así. Entonces, pois, creo que hai que seguir traballando esas campañas e hai que seguir dando os servicios que se estaban dando hasta ahora, que sei como para que despois de un gran traballo de parte que se siga traballando en ese aspecto de ver os servicios horarios ou que se deixe de organizar actividades hasta ahora tamén son moi temprano para que a xente estar aquí y estos números entonces, por la pero aquí altas de residentes que 605 para de residentes la urbano en su pide de fiscal se han quedado pocas personas. Las altas de residentes son bajas de residentes la diferencia de enero de 2024 a 11.198 a 11.225 de matemáticas de entonces quiero entender que lo que es las el crecimiento está muy limitado en este concello y hay que estar también o sea, algo tiene que estar pasando para que esto no funcione. Ustedes que hacían campañas de campaña que ustedes hacían estaban en el gobierno. Entonces, solamente lo que para yo quiero que vean que realmente, pues, cuál es el problema. Y en el 2024 creo recordar que el Partido Popular habló con el alcalde porque había gente que se estaba gastando que sabían de las actividades de otras administraciones y que después se iba. Entonces, ya habíamos hablado de compadrón, ¿se acuerdan? Para que usted hablase con padrón, para entre todos los cartas. No recuerdo exactamente la fecha, pero entonces, aparte, aquí, lo que dicen los datos es de que fuera del extranjero, pues se fueron 40 personas de extranjero. Entonces, aquí estamos, pues, todo lo que tenemos para atraer a la gente, porque sean para buscar otras campañas que hablar de. No, me refiero a usted, Ramarga, porque usted acaba de decir que cuando ustedes estaban mire, cuando estos datos estaban ustedes preocupados. Las 5 personas que ahora mismo pues están para el gobierno, quiero ustedes de la que para la administración, pero no a la red de alta fuera lo que
entregan ahora ustedes no del día a día anterior. Entonces, yo digo eso, pero la principal es la calle, que es capaz de realmente y que sean atractivas para la gente que se quiere aplicar las actividades que hay pues, a la gente en las escuelas que van teniendo problemas y bueno, una serie de problemas que a lo mejor pues, incentivamos a la gente a que se retira para las que están vulnerables pues realmente sean atractivos a avanzar. Durante años hemos sido muy atractivos porque ahora van a desarrollar que realmente atraigan a la ciudadanía, sobre todo a las familias, que realmente estamos viendo que las bajas de paro son familias de las bajas, yo, pero los decretos, algo está pasando que no estamos pero estamos aquí para hacer ese trabajo para las personas, para las a la mesa, no tenemos un problema de seguridad. Estamos aquí, y así, que lo estamos ahí, vaya, estamos casi. Que gran responsabilidad, Cardoso está non deixamos pelo nacional para nada e logo de San Rol a parroquia da cidade non se pode facer absolutamente nada para que se ponga o gran problema a parte de cidade o gran problema que foi ben derivado dese plan é como ahora me logra e non hai salida para que el agua. Sai económicos os mellores donde siempre menos Sí, brevemente. Por otra parte, ainda que non ten nada que ver con as oficinas de padrón, hai unha anomalía estatística neste papel que versa por existencia parte por existencia e aí non versa, ya non consta en expediente, pero bueno, para mencionarlo, para que quede aí, que hai unha anomalía porque dicemos que a marca evidentemente un servicio antes de ser o carácter que porque nos dice Vallejo Ramón de urbanismo que está arriba de la mesa, vamos a mantener para el urbanismo nuevamente para investigar la posibilidad de la profesión. Por último, de la organización de la mesa, un estudio acerca de en este caso, hay una realidad actual de la verdad que acá en este bien. De problemáticas que están realmente en ese sentido vamos a intentar traballar dentro das oportunidades legais para si é posible pedir a declaración de mercado nacional por lo tanto que los tramos que máximo ya se van a pasar hay países básicamente
persoas este concello da Sega foi que as normas da Sega aparte de que hay dos bebidas que todos los días, prácticamente todos los días, te vais a un pero prácticamente está asemejado a una discapacidad perfectamente no se puede cada vez nada es un regalito. Y hasta que presente también sí, sí, Eh, la cantidad de campaña. A ver, tampoco era para intervenir, pero a ver, es cierto que compren esas campañas de sensibilización para que se pero cuando yo arriba de 11.000 habitantes que pretendemos aprobar a base de hay siempre una población de centros ou de miles de persoas por arriba desa población que vive en Barbadas pero non está en casa de Barbadas. Esas campañas de census son vitais para que a xente que aquí vive a tengamos constante para tamén recibir os dineros pertinentes por esa aprobación e algo que hai que poder facer porque é extremamente necesario. Vou coincidir, valga a salvedade en este momento precisamente con alguna cuestión das que Martín portavoz do Partido Galego que son foi xinchando nacional, ahora decimos que non hai superficie para el que non hai nada, sería volver sobre o pasado de o Pexón estaba en manos do Partido Popular e fixeron o que quixeron para beneficio deles e das súas empresas. Cando non había terreno para facer o que iba a ver a dar. Volvemos aí 25 ou 30 anos. Que houve que facer unha gestión sería tal. E agora, bueno, pues estamos marcados con historias en vez de a creación de públicos, pues en outro tipo de cuestión vinculadas a esta cuartela partida e outro tipo de cuestións que son absolutamente fora de lugar. Falan do mercado tensionado. O BNG non xerte unha moción que creo que non evidentemente non foi aprobada, que só abortou a favor do grupo propoñente, a favor de incrementar o IBI respecto dos que son valeiros, que son propietarios, que eran 4 vivendas con vivendas desocupadas ao longo de varios anos e que poderán permitir que efectivamente eso serviría para formar mercado en alugueiro, para sin embargo, non, votaron en contra de todo isto. Seguimos sin ter vivenda protegida, seguimos, e cando hai aquí unha cantidad de xente que vive a costa dunha risa que está evidentemente,
como el dinero non come. Se come non vive. Entón, para esa xente pode dar, que hai que proteger, e aquí hai que crear que Tanto tema. nada máis. Era un pouco por nada, gracias. Bueno, ya, claro que sí. Para y para que no también igual y le pasamos que me canto y tenemos facultades sobre todo para que seamos de trabajo eu me sinto moi orgullosa do traballo feito en directo da poboación porque tanto que mellor nos pode dar oportunidade de os colexios este concello teñen na materia porque non moitos concellos poden desenvolver porque hai familias que ven esta ambiente non tan mal que me dará por parte de pasou a escola da infantil municipal. Aí está, por tanto, que cada vez hai máis persoas que solicitan na escola. Entonces, hai máis nenos, hai familias, Seis. Por este, fazer uma lectura do livro da própria moción, independentemente de que haxa alguma cuestión, porque non acordo primeiro, non sei, primeiro, falamos na comisión informativa que pode dar lugar a emendas que se van a moción reza do siguiente. O Estatuto de Autonomía de Galicia establece no artigo 5.1 que a lingua propia de Galicia é o galego e que os poderes públicos de Galicia garantirán o uso normal e oficial das dúas linguas e potenciarán o emprego do galego en todos os planos da vida pública, la informativa, exponente dos medios necesarios para facilitar o seu coñecemento. A Lei 3 do 83 do 15 de xullo de Organización Lingüística desenvolve este mandato constitucional estatutario, consagrando o dereito dos cidadáns a relacionarse en galego con a administración pública e a recibir entera toda a documentación e información nesta lingua. A Lei 5 do 88 do 21 de xullo do uso de galego público de Galicia nas cidades locais especifica reforzas obrigan os concellos galegos determinando que o galego debe ser a lingua normal de uso preferente na administración local en actividades e servicios de Estado. A pesar deste sólido encadramento legal, constátase no ámbito do Concello de Barbadas prácticas e dinámicas que diverxen deste mandato legal, producindo-se un desvirtuamento das obrigas a respecto do uso vincular do idioma galego. Esta situación é observable en los dominios sociais para o entrenamiento público, a concepción de escritos pola policía local, a implementación de cursos en espacios de responsabilidade municipal e inclusive por un emprego da nosa lingua por parte de membros do goberno persoal ao servicio. Para reverter esta situación de forma eficaz e permanente, é prescindible dotar ao municipio de unha estrutura técnica específica que centralice e promova a supervisión e garante o cumprimento da legalidade lingüística entre os departamentos. A integración social e cultural do colectivo inmigrante de Barbadas é a prioridade para a cohesión na nosa comunidade. Neste sentido, a lingua galega é o vehículo fundamental de inclusión e pertenza, polo que é necesario desenvolver políticas activas que faciliten o acceso ao seu coñecemento, enriquecendo o tecido social de nosa realidade e deber do Concello como órgano de máxima de Barbadas defender o cumprimento da legalidade xente promover as medidas necesarias para reverter esta situación, garantindo o dereito da ciudadanía e a presenza digna da nosa lingua na vida municipal, os acordos para a aprobación plenaria. Primeiro, o Concello de Barbadas creará un servicio municipal de normalización lingüística dotado dun ordenamento propio e personal técnico cualificado por seguinte profesional de la
y avaliación do plan municipal de ordenación do galego, asesorar a país de política local, de implementación do galego no territorio rural, pensar a calidade de sinalización a comunicación do Concello, promover campañas de sensibilización sobre o uso do galego entre a ciudadanía e persoas principales, servir como punto de contacto para as denuncias e subsistión da ciudadanía en materia de derecho. O Concello de Barbadás elaborará e aprobará no plazo de 6 meses un plano municipal de normalización do galego que incluya o diagnóstico da situación lingüística actual entre as medidas concretas calendarizadas e dotadas fundamentalmente para garantir o uso e a autoridade do galego en todos os ámbitos de actuación do Concello. A Barbadás incluirá no plano municipal de normalización un programa específico de acollamento e promoción da lingua galega para a comunidade inmigrante que contempla de galego a elaboración de instrucción de materiais formativos multilingües e actividades que a representatividade sociocultural galego. Cuarto concello, Barbadás determina que o galego sexa lingua de referente vincular en todas as formas de atendimento da ciudadanía, social, digital, así como la concepción de todos los documentos, diplomas, formularios, registros, actas de comunicación social y transferir por lo tanto, o lo que Barbadás establece la finalidade de que toda a sinalización institucional a nivel de comunidade del Concello sexa interior e exterior, así como se incluído hai tenga sexa adaptada en galego, de caracterizado e autorizado do galego no ámbito digital, secundario do sitio web, que é importante que é bastante reporteiro, que teña un galego para el efecto de calidade e actualizado na nosa lengua. Por lo tanto, o Concello de Barbadás promoverá a formación obligatoria en materia de competencia lingüística en galego para todos os usuarios. O servicio do Concello, un especial interés na función de atendimento público a redacción de documentos, coordinación do servicio municipal de normalización. Cabo, o Concello de Barbadás publicará entre acordos a todas as diputacións provinciais de Galicia, a Secretaría Xeral de Política Lingüística e a Mesa do Parlamento de Galicia para coñecemento como demostración de compromiso de Barbadás con a normalización lingüística. Si me queda un pouco de tempo, creo que así é, por respecto da primeira intervención, bueno, pues, hai cuestións, estas que reflicte a propia cuestión e que este portavoz dixo na certificados en castelán. Si no, pues, se fai de docente é funcionar en empresas que dan determinados cursos de podas, etcétera, pois o paga que entreguen vamos en castelán. Eso tamén, a ver, quen paga mante neste país. Por tanto, está o exemplo. O certificado que te acaba de dar, feito en castelán. E non te ten para defender e cuidar a nosa lingua, hai que estar realmente non está. Falamos dos documentos da policía local, mas lo mismo, é dicir, a mesma policía local, o popular de denuncia ven en castelán. É dicir, non, lo que temos. Se me pasei por arriba de 6 minutos, son grazas. Sería pero parece pagando aí as outras e interessa bastante máis que o tema da liga. É un dificultades para chegar a competencias.
Pero, evidentemente, lo que pasa ahora va a subir retos hay está compañero y falta de acaso se atreve a abrir eu falo en galego todos os días, a xente que fala en castelán, falo en galego, que fala en castelán, entende? Vale, o problema que para galego sai da porta para funcionar, para correr a práctica do castelán. Mano, venga aí. Entonces, ese é o problema, non toda esta serie de medidas. Tamén lle vou a decir, mire, o cementerio de Piñor é o que máis lápida está en galego de todo o galego, non os ayudas. Vale, publicado. Non hubo ningún servicio de normalización lingüística do cementerio de Piñor. Pero vai a volver e xa o verán. O galego construíse no diario. Do diario, porque xa temos as leis todas aprobadas de 1983. Eu fixen o selectivo completo no ano 92, todo en galego, todos os exames, completos, literatura, política, española, literatura, todos en ano 92. A lei permitía nada máis. E con relación ao que ten que facer o goberno, isto é un tópico, polo que ven aquí, a Xunta está agora a Diputación, parece que acaban de levar ali e aprobar. Vamos, claro. O que ten que facer o goberno, é nesto sí, ten razón, é que teñen que coidar esas cousas que salen daqui do noso país. E teñen que seguir caliente. É responsabilidade súa de ser celosos en que ese documento saia de porque o día a día. Que son funcionarios, deste concello, teñen que cumprir. El señor Morgal, discrepo con vostede, que sempre que se fala deste tema do galego, que se diga que hai cousas máis interesantes. Non metamos, sempre que estamos falando, digamos, hai cousas máis interesantes, bueno, isto vamos a deixar. Para que non así, unha cousa, vamos a dicir, non, hai cousas máis interesantes. Vamos sempre ao que tratémolo como é a nosa lingua, que non fagamos política con ela. Traballémola todos os días, todos os que falamos galego, que entre nós que saímos daí, pois falemos de outras persoas. O problema deste país de Galicia, galego, con todo o que se reúnan os partidos para solucionar o tema do galego, non é o de escribir normas, non. O tema de galego é que o presidente da Xunta, ao salir do Consello da Xunta e baixarse do atril de dar medidas que aprobaron ese día, no momento que se xunte con outro conselleiro que ten ao lado, siga falando galego.
e coa secretaria en galego, co secretario. Ese é o problema deste país, vale? Es, non, porque cando se vai a actuar filo, o PSOE, que non sei se algún do bloque, póñense a falar en castelán. Aí é onde está o problema. Boa tarde a todas e a todos. O Grupo Socialista de Barbadas coincide plenamente coa filosofía da moción presentada polo BNG. É unha moción ambiciosa, si é certo que é moi ambiciosa, e estreitamente relacionada coa aprobada en pleno en maio de 2024, con 11 votos a favor e a 6 abstencións. Para a aprobación dunha ordenanza para a normalización lingüística. Desde a área de cultura de Barbadas, ata decembro do ano pasado, estivose a traballar neste eido e establecerase contactos con concellos veciños como de Toén e San Cibrao, camiñados a promover a creación dun servizo de normalización na modalidade de agrupamento de O Concello de Barbadas pertence á rede de dinamización da Xunta e durante os últimos anos solicitou e tratou de desenvolver todas as iniciativas que ofertaba a Xunta. Por exemplo, como comentou a Cade, durante o pasado mes de novembro, sí se desenvolveu un concurso para neoplatantes maiores de 16 anos na aula de formación das prazas. Tamén é certo que pedía un mínimo de 10, pero finalmente acudiron 6 persoas e celebrouse igualmente. Logo a formadora e esta servidora abriu todos os días a aula de formación da Solaina e aportou os medios técnicos e o material didáctico aportou a Xunta de Galicia. Tamén, en 2025, dos 350.000 euros de subvención ás entidades locais da Xunta de Galicia, que reparte para todos os concellos que o solicitan, para a promoción de uso da lingua galega, Barbadas recibiu o máximo que podía aportar en cuanto a programas de dinamización, que foron 2.670 euros, importes ridículos para a inversión que se fai neste eido. Da provincia de Ourense, por exemplo, destes 350.000 euros, o Concello que maior aportación recibiu por parte da Xunta de Galicia para o mantemento dun servizo lingüístico foi Carballide, obtendo 6.275 euros, deixando a Xunta, como sempre, todo o peso en más da economía local dos concellos. As deputacións de Pontevedra e de Coruña dispoñen xa, a día de hoxe, dispoñen xa de liñas de axuda para financiar gastos de persoal técnico e para que cree, manteña ou reforcen os servizos de normalización. Mentres que a Deputación de Ourense non se compromete neste ámbito. Saca apoios específicos segundo ano e disponibilidade orzamentaria ata febreiro de 2025, quedando a lingua galega relegada a un plano residual. O Grupo de Goberno de Barbadas debe traballar para presionar e exigir a Deputación de Ourense que asuma esta responsabilidade como algo supramunicipal. E agora, señor alcalde, está máis preocupado e libre da mancha do PSOE. Aproveite esa boa sintonía con este nome, agora que sostén, sendo alcalde e diputado provincial, exixa que lle dé algo máis para Barbadas, porque o cooperou xo traballen dentro do grupo de goberno para que a Deputación loite e aposte por unha defensa real da nosa lingua e o Servizo Municipal de Normalización Lingüística sexa unha realidade. Programa de formación con conceptos para aprobada por unanimidade hoje para se o BNG traemos a este plenario unha moción
que vai facer casi un ano que se estuvo unha licitación aprobada por unanimidade e a emenda presentada polo Partido Popular. E nos presentamos unha emenda adaptada ao Concello de Barbadas. En estes 8 acordos que presentan vostedes, son grandes. Para facer todas esas cousas, estando o Concello de Barbadas en facer todos esos casos, os encargos, en que nos sobráramos gatos, que non saben os gatos para facer todo eso que vostedes queren. Non saben vostedes que estamos os presupostos prorrogados do 2020. E eu ou algún dos meus compañeiros estamos certos. Temos os nosos propios traballos, pero vostedes se han encargado de vez que traballar con as elecciones, será algo de trabalho. Non sei que de Barbadas, hai parte do tarde, interesa que máis tarefas hoxe vamos a carrear e o benestar das outras. Bueno, xogaron os carros. Se xogaron os carros sería unha boa idea, pero que non grava, saben funcionar, as persoas que gobernan, que saben funcionar, emplear recursos a súa parte. Hoxe en día, que ustedes, nós escutamos moitas veces, escutamos na verdade, non, escutamos moitas veces, mais é necesario para as comunidades. Bueno, penso que polas intervencións do señor Morgán, que era portavoz do Partido Socialista, entendo que o Concello como que decir está aí esa rede de informacións, antes que acaba de se acabou celebrando, e era que nós tamén pillamos un pouco aquí a solicitar, porque sin ser efectivamente só panacea, pues sí que sería algo, un sistema que nos permitiría impartirlos e chegar tamén a esa xente para poder para que podan comenzar o proxecto do noso idioma. Bueno, o 20 e 21 de febreiro a UNESCO celebra o Día Internacional da Lingua Materna. Nos vimos isto con algo de antelación tamén, pero é necesario que a nosa lingua pues, teña o apoio que precisa do Concello e que as leis sobre as leis que se sustentan. Eu traía aquí alguna posible, a ver, ao respecto da sentenza, creo que o soy importante. A ver, o Vaticano lle vai aceptar que vostede que se jugade me mete de un acordo para a dictación con la China mandarina. Non tenemos aquí 8 acordos, sobre esos 8 acordos vamos a votar. Se queren modificar algún deles, mirámoslo, pero non lle vamos a aceptar que a vostede acordade que me acordo unha medida de institución, de 8 acordos por un, non. Algo moi impositivo para e que pretenderíamos tamén no peor dos casos, enmendar algo que se falou na comisión informativa que se iba a ter un pouco de... Bueno, entre unha cosa mayores, que non teríamos tanto problema, porque eso sería... evidentemente. Entón, que hai que facer as cousas que hai que facer, que hai que defender o noso idioma e o que dependen as nosas leis aquí, e non subimos os acordos. Pero por que subir así? Que non sei que non nos queremos por traballar en algo que realmente é absolutamente necesario este Concello. O acordo primeiro, realmente pretende a comisión, pois non o traen aquí. Entón, xa sería o Concello de Barbadas que non crearía. Pero que ese servicio non pertence nacer a mancomunado con todo en San Cerrado. Adiante, que non. Non é o mesmo que nace no próximo Concello. Vai contratar unha persoa que traballa aquí por ir para o Concello. Que vai estar saltando un perro de Barbadas. Evidentemente, non cabe ser igual, pero poderíamos acceder. Nada máis.
Vamos a deixar de enfrentar porque a responsabilidad de aplicar todas estas leyes de Galicia era para enfrentar o Concello de Galicia o que teño que facer é aplicar as leis de toda a galego falar en galego e todo eso que é a responsabilidade do goberno vixilar que toda a documentación que saia do Concello está en galego punto e final bancosidade, historia, claro. Mas a Xunta de Galicia é a Diputación que ten funcionariado para aplicar todo. El señor Sarín, nós non podemos aprobar isto porque non se pode crear un servicio falso de urbanización por o que te acabo de dicir. A Xunta de Galicia e a Diputación provincial. O Concello que ten que facer é aplicar a lei. Todas as documentacións de galego é que se fale galego. Nada máis. Que máis ten? Despois é a responsabilidade de cada un de diseñar identificar a nosa vida. E miren, vostedes tuvo 4 anos aquí gobernando, e deronlle a posibilidade de gobernar ou buscar. ¿Dónde está o servicio de normalización de? ¿Dónde está? Vostede fixo unha traición á lingua. E agora ven aquí a facer de mago. Moitas gracias. Sí, brevemente, porque Morgade tamén fixo referencia ao que lle toca nas súas áreas, eu como compañero coordinador da Policía Local, se non ese documento para poder votar en caso, pois, despois se puede mencionar de que no programa de xestión de implementar a Polo, pois, tamén coas confianzas con as de base para os trámites selectivos. Apoyamos todas aquelas accións e medidas que garantan o galego de los actuales que defenden a administración local. Solicitamos a incorporación de todas as emendas de carta. No acordo esta moción mecánica, pois, como paráramos xa nas comisións informativas, sería crear un servizo municipal de normalización na modalidade de propósito de concello, esa participación. E despois engadir o acordo 9, que sería, e está tamén relacionada coa público que está en pleno, tanto como el goberno como o PP, sería instar a Deputación de Ourense a habilitar liñas de axuda para financiar gastos de persoal técnico de normalización e dinamización para locais ou de subvención para que os concellos creen manteñan o retorno de normalización. Porque, como ve ustedes, no pleno da Deputación de febreiro de 2025, aprobouse por unanimidade unha moción presentada polo Gigante a prol de crear un compromiso para crear un programa de cooperación con concellos para o fomento do galego que será plurianual, sexo. A día de hoxe non son realidade, non se están implementando estes programas. Entón, eso non quere decir que está real. A idea moi boa, que é certo, van dirixidos a concellos medianos, de 1.000 habitantes, que encaixamos deste partido. É certo que de ser realidade, podemos implementar, pero tamén di nesa moción,
probabilidade que a aportación chegará ata os 10.000 euros. 10.000 euros, técnico, de pouco a un, eu proposto que damos un poquinho a risa. Dame un poquinho a risa, a ver que se fai desde a Diputación de Ourense con un tipo de programa de cooperación para concellos para o fomento do galego, que vai ser a solución para salvar a lingua galega. Non teño máis. Gracias. Gastos. Por eso lle decíamos Muchas gracias. A ver, nos preguntario que soy por la enmenda da agrupación de concellos non ordenados os concellos, simplemente que agrupación. Vale, simplemente como agrupación de concellos. Nos aceptaríamos esa enmenda, porque xa falamos na propia normativa, de que entendíamos que sería moito mellor efectivamente a creación do propio servicio do persoal propio para traballar no propio concello, pero se hai que lo mencionado no concello, non teríamos maior obligación a aceptarlo. O respecto do que dio o portavoz de TDO, que non me de tempo, o documento da Policía Local non podo facer chegar por unha denuncia particular que me pasou a mí. Non podo. Teño aquí, pero non chegar. E o que dice que para o Partido Galego, a documentación ten que ser galego. Si ni siquiera a documentación se fai galego, ¿cuántos informes aprobamos aquí ou lemos aquí ata casa que quería para dentro debates? ¿Cuánto? Que dicen algo? No, les vale. A vostedes vale. A mí no. Me negaron. Nada máis. Digamos para nada. Es cierto, daremos a que se pode, vai haber que se sienta. Pero que digo que vale, esta proposta é mais para a comunidade, que é para a referência para o que está ali, que faz mais da nossa gráficas. Pela unidade, que se referência, o ano passado, verá que o está ali, para nada. Isso não é eu quero lembrar de algo. Creio, ponho a mão, pero creo que no debate sobre también coloca na lista galega onde recordou o Partido Popular e o Senhor Presidente decisivo implementación deste programa. Creo lembrar, eso é una de haberlo escoitado, por tanto, eso, pero bueno, estas
legislación aquí algo aprobado por unanimidade, sí. Es completamente por rango aprobado por la lista. Partido Socialista, para ahora no está de acordo, porque considera que non ten chegado, onde chegue a recuperemos que se rápido, para que para a proposta, para que esos determinados se sean incrementados a 20.000 euros. Claro, eso es la política. Soy grupo, la Diputación que paga esa proposta, simplemente a 20.000 aquí, para que la Barbadás, claro, simplemente esa propuesta, pues el programa. Vamos a favor. Eso. Las otras dos enmiendas, para que no se afecten. Técnica, para que usen. Perfecto. Vale. Ahí 6 votos en contra. O expediente 30/2016 peso de gasto histórico para que se hagan medidas urgentes para que as persoas vayan a lugar de sistemas para que o servicio contratado do SAP, Servicio de Axuda no Fogar, se realice de acordo coas obrigas contractuais.
que o grupo de goberno adopte cantas actuacións sexan precisas para que ninguna persoa usuaria se quede sen o servizo e que se evite en situación de desatención e vulnerabilidade. E que o grupo de goberno tome decisións de gobernanza. Gobernanza é gobernar, colgar o teléfono, mandar que se envíe unha notificación ante o incumplimiento, un día tras outro día, comunicación, notificacións á empresa, é gobernar. Un político está nun goberno para gobernar, e iso chamase gobernanza. Non sei se me queda tempo, señor alcalde. Queda un minuto. Bueno, pois, ademais destas cuestións ás que se pode recurrir, como poden ser as notificacións ou as comunicacións escritas, detallando incumprimentos e advertindo das consecuencias e exixindo que se cumpran prazos, pódense facer tamén as reclamacións de daños, que como quedou claro na comisión informativa xa se fixeron, xa tiñamos constancia delo evidentemente, a través das penalidades. Xa se perdeu unha reclamación de penalidades, agora, polo visto, está dilucidándose a seguinte. Supoño que nos explicarán na súa intervención como está neste momento a segunda reclamación de penalidades. E despois, o máis importante é que hai que ser valentes e recurrir á gobernanza para facer o que hai que facer, señor alcalde, que é rescindir o contrato. O alcalde, durante todo este tempo, sempre se caracterizou por ter unha postura máis conservadora que algunhas membros do goberno. Entonces, esa postura conservadora lévanos a isto, aquí a unhas persoas no Nadal, esos días 29, 30, 31, 1, 5, 7, 8, 9, non foran atendidas. Hai que rematar que leva 5 minutos 20 segundos. Un pequeno detalle que non ten nada que ver co debate, que me está desescribindo todas e todos, e me está escribindo xente desde fora, desde os videntes de YouTube, por decirlo desa maneira, que non se escoita ben este freno, pero independentemente de que non se escoite ben a través das redes, está sendo grabado para que non haxa problema despois de transcripción de arte. Está sendo grabado nunha grabadora de audio, vale? Para que quededes todos tranquilos e tranquilas. Pero non vou intervenir neste punto. Unha consulta. O señor Daniel Rey vai intervir no nome do goberno, señor secretario. Entón, responder a algún, por eso que van a opinar. Don Ramón, ten 3 minutos. Vale, moitas gracias. Con relación á mocionante, señor Sarín, porque claro, dice que os informes que veñen en castelán, pero mire, esses informes que veñen en castelán non nos fai falta un técnico de normalización lingüística nin un servicio de normalización lingüística. Basta que o señor alcalde vaya ao funcionario do departamento de turno e lle diga que o escriba en galego. Punto. Mais. Mire, vou dicir outra cousa. Sabe quen estaba sentado aí? Cando vostede gobernaba? O señor Firmita. Verdade que sí? Ben, ve a bandeira que hai detrás. Puxen eu nunha boda que viñen facer aquí. Aí leva desde ese día. A vostedes que veñen con tanto rollo aquí, non teria ocorreu nin facer eso. Moitas gracias. Bueno, perdón. En relación ao do SAS, bueno, ahora xa sabemos que a decisión de gobernanza é pedirlle que rescindan o contrato, poñan no acordo. E logo falan, bueno, os acordos, claro, vostedes xa eran coñecedores que había xa tomado medidas xurídicas. Bueno, pois poñen as medidas xurídicas que se tomaron, que se siga, bueno, explíquenos un pouco mellor os que os ignorantes para que aprobemos estas cousas. Entón, eu creo que deberían modificar un pouco os acordos para que os aprobemos e dicir que o Concello siga tomando as medidas xurídicas oportunas contra esta empresa concesionaria porque está incumplindo o que está incumplindo, que vostedes saben, e logo, pois, se é posible, sabemos que acaban de sacar aquí, non sei, a intervención do goberno, o tema de rescindir o contrato, o que está claro é que é un despropósito todo, pero hai que metelo como tuvemos naquel pleno que xa falamos desto. O SAF é un servicio que vai camiño, ten que ir camiño, o sea, da desaparición, porque as empresas non encontran xente para traballar. Nos a lista, a xente marchase nos da lista. A Xunta non nos dá os cartos que nos teñen que dar, que eso é outra. Deberían engadir outro punto,
para que isto se complete esta moción na que se está a Xunta a que se faga cargo do servicio. Que ello saque dunha vez aos concellos. Porque é o único futuro. Pero vamos, nin a Xunta se vai poder facer cargo do servicio. Isto está condenado á desaparición e a xente que se vai, o sea, a xente maior vamos ter que ir a residencias. Isto de o servicio na casa, isto xa ven os problemas que hai, os problemas que teñen todos os concellos. Pero bueno, seguimos mareando a perdiz, pero bueno, no tema así da empresa, toda empresa que incumple os compromisos que ten co goberno, pois evidentemente o goberno, a alcaldía, ten que tomar todas as medidas que estén na súa man. Eso tamén estamos totalmente de acordo. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista. 3 minutos tamén. Sí, se me permiten que nos queden antes, presentar unha emenda. E non deixe unha aí, si xa está. Pero de dúas son eso. Bueno, os tempos, sí. Sí, perdón, que teño que empezar de novo a contar. Cando vostede diga. Sí. A ver, por zanxar aquel tema, pero bueno, como portavoz do Partido Galego parece que sigue ca moción do bloque e ten aí unha obsesión. Vamos a ver, os documentos en galego nunha administración é un caso máis, como acabo de decir, do que pasou no CET ou da Policía Local que fan os formularios en galego. É un caso máis. Nós estamos pedindo unha cuestión moito máis amplia que a que vostedes estimen. Nós estamos pedindo a creación dun servicio distinto. Non estamos falando do que ten que fazer o señor alcalde, que tamén, pero son casos puntuais, nada máis, non vou entrar máis en ese tipo de cuestión. Ao respecto da moción que nos ocupa, bueno, nos decir que por facer un pequeno repaso das últimas cuestións vinculadas ao Servizo de Axuda no Fogar e que ten presentado tamén o BNG nesta institución, pois alá por a finais de xullo do 25, pois nós registramos tamén un escrito neste Concello pedindo, porque había tamén na rúa ese run de que non había atención por parte da empresa concesionaria da prestación do servicio, os ventos da xente dependente, cuántas persoas quedaran e se esta situación quedaran sen atención e cuántas persoas e se isto se repetira no tempo. A contestación foi que quedaran 5 persoas de grado 3 en atención en esa fin de semana e que estas cuestións xa viñan de atrás, por lo tanto é unha cuestión que ten que non é de agora, que xa ven tal. Nos presentamos unha moción tamén o 30 de xullo que depois se debatiu en setembro, donde pedíamos, que foi tamén emendada, e que donde pedíamos o 100% do custo do servicio, que a Xunta puxera por riba da mesa o 100% do custo do servicio. Efectivamente, os concellos non teñen por que estar pagando por algo que non é competencia municipal. Iso ten que pagalo a administración autonómica, que é a súa propia competencia. É dicir, non vale que eles de 5 les paguen 3 e nos 2, ou ao revés. Non, é que non vale, ten que pagar os 5. Iso ten que vir así. E iso nos plantexamos en aquela moción, que defendéramos aí, e despois tamén, en ese mesmo pleno, tamén había unha moción do Partido Popular, onde tamén seguían pedindo a rescisión do contrato, axudas directas. Bueno, nós presentábamos tamén unha emenda que iba no sentido, é unha emenda que vou ler, que é moi similar a que presentamos hoxe aquí, é unha emenda onde eles pedindo a rescisión do contrato e axudas directas aos particulares, nos pedíamos que o Concello de Barbadás asumira de novo a xestión directa do servicio do SAF de Barbadás mediante a contratación de persoal cualificado e con formación requerida segundo a legislación vixente, garantindo así unha prestación de calidade aceptada ás necesidades das persoas en situación de dependencia. Esta era a proposta que nos presentamos e que o Partido Popular non aceptou, e donde, por certo, o Partido Popular tamén a favor da súa propia moción, estuve revisando, tiña 4 votos a favor e 2 en contra, se clarifica moi claro tamén. Bueno, efectivamente, 4 votos a favor e 2 abstencións, correcto. Aí clarifica tamén moi ben a división existente no Grupo do Partido Popular, que ni siquiera se poñen de acordo nunha moción que presentan eles, que presentan vostedes. Pero bueno, iso representa moi en claro tamén como está o Partido Popular en Barbadás. E nós xa, para rematar, sí, é unha emenda, non teño moito máis que decir. A emenda vai no sentido, nós pretendemos facer unha emenda respecto ao primeiro acordo,
Non para sacar a empresa, que tamén, porque de pouco importa sancionar unha empresa, sancionala ou sacar de circulación e mañana contratar a outras que non. É dicir, hai que recuperar o servicio. Le a emenda, entendemos perfectamente o que dice, señor Sáenz. Vale, Pero está fora de tempo. vale, pois remate na segunda. Perfecto. Veña, Grazas a vostede. Partido Popular. Bueno, ben. Pero teñen a vostedes todos no en papel. Por eso ten que teñen todos en papel. No, son unos versos. Pero pode lela despois e escoita tamén a cidadanía. Como vostede queira, veña, lea e xa está. Eu dou flexibilidade, pero vai na ler despois e temos en papel. a segunda intervención leo na Claro, primeira, é iso. non pasa nada, aquí tamén consultamos para a segunda porque teñen os tempos consumidos. O acordo primeiro da moción do PSOE, a emenda que presenta o BNG ao respecto desta moción, di o Pleno do Concello de Barbadás insta o equipo de goberno a asumir de maneira directa a prestación do servizo de axuda no fogar, garantindo que este servizo esencial se xestiona integramente desde o ámbito público municipal como compromiso coa calidade e estabilidade laboral e a defensa dos servizos públicos. Gracias. Grazas a vostede. Agora estamos no turno de palabra do Partido Popular. 3 minutos. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Gustaríame aproveitar o meu turno de palabra para mostrar xa que a moción atraen as compañeras do Grupo Socialista para mostrar o meu descontento ca desta situación vivida que nos levou a sair nos medios de prensa cando o Barbadás teria que salir nos medios por eventos deportivos únicos como pode ser a Cavernícola ou o Carnaval que chegou a rivalizar coa cidade. Sin embargo, saliu por casos de acoso que a día de hoxe é intolerable no ámbito personal e laboral que existan. E queria deixar clara a miña postura. No sentido da moción non podemos estar máis de acordo con ela. A prova é que o Grupo Popular xa presentou unha similar no mes de setembro despois de recibir queixas de varios usuarios nos meses de verán e agora, unha vez máis, entendemos que por as vacacións de Navidade se repite a situación. Sopesamos volver a traer a este pleno de xaneiro, pero debido aos últimos cambios e que Servicios Sociais pasou a maus de Daniel Rey, veíamoslo prematuro pedir explicacións, xa que fai 15 días que leva a concejalía e preferíamos deixalo para a seguinte, adiantáronse as compañeras socialistas. Pero non nos equivoquemos. Ustedes presentaban o grupo mayoritario de goberno ata fai 3 semanas e agora na oposición preséntanos esta moción no primeiro pleno que teñen a oportunidade, co cual ustedes eran conscientes do feito de que se estaba gestionando mal e que se podían haber adoptado outro tipo de medidas. En comisión enterámonos o resto de partidos políticos, polo menos que non lo sabíamos, que por culpa, que me corrixen se entendí mal eu a Daniel Rey, de abrir tarde ese expediente de reclamación de penalidades contra a empresa dos ventos, este primeiro expediente de 17.000 euros que o perdemos. Se non entendí mal eu en comisións. A súa exposición é curiosa, porque vostedes mencionan dende hai unhas semanas en evidente situación de incumprimento contractual. Dende hai unhas semanas a empresa e o primeiro contrato, se non entendi mal, é de 2021 a 2024. Non son unhas semanas, estes problemas xa veñen no tempo. Esperemos non perder o segundo expediente de 12.000 euros, que en comisión xa nos contou que estaba avanzado e que a empresa, en teoría, que non podría recurrir. Está claro que falta financiación. Ese 50-50 que teñen que pagar as comunidades do Estado... Sí. Grazas. Ten a palabra don Daniel Rey. Gracias, señor alcalde. Bueno, o primeiro que teño que decir, como dixeron todos os portavoces dos diferentes grupos políticos, é que evidentemente si que hai unha situación de vulnerabilidade de xente, e dende aquí o meu enorme respecto e as disculpas da parte que nos toca aos que estamos xestionando agora mesmo este servicio.
A moción que traen as compañeiras do Partido Socialista é unha moción na que eu estou plenamente de acordo. Non pode ser de outro xeito. Tamén lle digo que se aceptan a emenda do BNG, o sentido do voto vai a cambiar. E paso a dar as explicacións oportunas. Baseándome nos acordos que vostedes traen a este pleno. Si entre datos non me chegarían 3 horas para expoñer aquí todos os datos dos que as magníficas técnicas do servicio nos proporcionan a diario. Teño que decir de aquí o máis enorme agradecemento para todas as profesionales, tanto de servicios sociais como do SAF, e tamén, como non, a Protección Civil que está colaborando eventualmente, en algún dos casos que están quedando sin atención. Con respecto aos acordos, vou me cinguir a eso porque, como dixen, hagas que lle poda contestar a Roberto esas peticións que me fixo. Instar o grupo de goberno a tomar medidas contundentes xurídicas, legais e económicas sobre a empresa concesionaria aos ventos para que o servicio contratado do SAF se realice de acordo cos obrigas contractuais. Ben, todo tipo de medida que se tome contundente, que é unha palabra grandilocuente, pero si xurídica, legal e económica, pois teñen os procedementos administrativos que veñen comenzados dende hai 2 anos, de agosto de 2024 concretamente, cando se iniciou o primeiro expediente de penalidades e para o cual pois, temos aquí esta sentencia de que por problema de plazos e de interpretación xurídica, que despois fago de chegar, se queren, un resumo do xurídico que levou a cabo este procedimento judicial, a defensa do noso procedimento judicial. E que dice ben claro que a culpa non foi desta casa, nin da anterior concelleira, nin dos funcionarios, nin deste concelleiro, nin dos funcionarios actuais, senón que foi un problema de interpretación. Que sucede? Que como a cuantía das penalidades é menor que 30.000 euros, pois non é recurrible, lamentablemente. Porque se se hubiera recurrido, hai jurisprudencia ao respecto, senón que me corrijan o compañero Morgade, que é licenciado en Dereito, pois poderíamos gañar esas penalidades. Con respecto a segundas penalidades, eu mesmo tin orden que esta semana, sí? Con respecto ás segundas penalidades, eu mesmo din orden que nesta semana, si se poden finalizar, se finalizan. Pero tenemos agora mesmo... Finalízase. Sí, temos compañeiros e compañeras funcionarios que están de baixa nesta casa. Ben, entón, as medidas legais, por suposto que se toman, pero conforme as prazos e a normativa vixente. Que o grupo de goberno adote cantas actuacións sexan precisas para que ninguna persoa usuaria se quede sin os servicios e eviten situacións de desatención e vulnerabilidade. Saben vostedes, señoras compañeiras, señoras concelleiras, que tanto vostedes como este servidor intentamos atender a xente na medida das posibilidades, pero non temos varitas mágicas. E por último, solamente, que o grupo de goberno tome decisións de gobernanza con outras administracións para evitar que este tipo de incumprimentos e desatencións se sigan repetindo. O propio 22, luns 22, cando eu tomei posesión desta concellería, pois falei directamente ca responsable da empresa dos ventos, a que lle solicitei unha reunión pola cual todavía sigo agardando. E agora xa non me colle o teléfono. Entre outras cosas que na segunda intervención clarificarei. Grazas. Ten a palabra o Ramón. Vostedes son os ponentes de allí. Corremos todos os turnos de palabra. Perdón. Vostede fala de que o día 22 se puxo en contacto coa responsable da empresa Os Ventos, o día 22. Produciuse despois, todo isto produciuse despois do día 22. Entonces vostede chama a unha persona, está esperando, está como a ver si ven Dios con su aleluya, a ver si le viene la señora dos ventos e le coge el teléfono. Pois mire, gobernanza sabe que é o arte ou a maneira de dirixir un concello, coordinar, tomar decisións, rendir contas e lograr obxectivos. Non logrou o seu obxectivo. Traemos esta moción, por que a traemos? Porque nos contextualizamos, porque nos sabíamos na data na que presentamos a moción que xa había incumprimentos graves que teño anotados e que xa dixen antes dos días que se houbo incumprimentos, máis incumprimentos que houbo segundo a Lei de Contratos do Estado, todos
Incumprimentos de pregos, incumprimento da calidade eficiente, falta de cobertura e incumprimento de horarios. Outro incumprimento, problemas laborais, falta de persoal. Outro incumprimento, falta de recursos, non aportar persoal. Incumprimentos, incumprimentos, incumprimentos. Tanto o BNG como o Partido Popular trouxeron mocións despois do verán, porque isto pasou no verán e agora volveu pasar. Gobernanza, señor alcalde, gobernanza, non sexa tan conservador, non vaya tanto ganchete coa señora Consuelo Obispo e dedíquese a gobernar o Concello, porque son seres humanos que teñen familias e que pasaron o Nadal desatendidos o Nadal. Vale, os agradezo, sí, perdone. Outra cuestión que nos preocupa, outra cuestión que nos preocupa, faltas de respeto, que espero que haxa moitas neste ano e 5 meses que nos quedan, espero que como esta haxa máis faltas de respeto por a súa parte. Por a miña podo ter un tono elevado, pero eu non lle falto o respeto a nadie. Personal non cualificado, porque falaba Daniel Rey de que había acudido Protección Civil, non sei se teñen a cualificación persoal para mover persoas destas características, persoas que en moitos casos teñen sobrepeso, entonces persoas que non, que teñen que ser atendidas por outros profesionais, que teñen que ter unha formación específica, é unha cuestión para nós moi grave. A única solución que nos queda é a rescisión do contrato, evidentemente. Respecto á emenda que presenta o voceiro do BNG, pois entendemos que existe unha contradición entre o que vostede reclama, que é que a Xunta se faga cargo do servizo de axuda no fogar e, sin embargo, na súa emenda, para o primeiro acordo, dice que se faga cargo o Concello. Non entendemos se tería que facer cargo destas persoas usuarias que se benefician desto ou se tería que facer cargo de todo o servicio. Lembren tamén, que iso non sei, non o explicou o grupo de goberno, que tamén hai outra empresa a raíz de todos os incumprimentos da empresa Os Ventos, co cual se arrastran os problemas e se van arrastrando por actitud conservadora do alcalde, repito, e non sabemos se esa empresa externalizada tamén quere que se faga cargo dos usuarios, e as horas extras e todo eso, quere que o Concello se faga cargo dos 500.000 euros ou 600.000 euros que imagino que sí, non? Señor Sarín, e que temos que ter claro para aceptar ou non a súa emenda. Moitas grazas. Gracias a vostede. Don Serafín, se quere aclararlle a dona Victoria, eso, que fixo unha pregunta, simplemente aclararlle o que lle pregunta para aceptar a emenda ou non. Sí, a ver, a emenda... Dirixo eu, don Ramón, agora que siga o señor Serafín, é unha pregunta. O que dirixe son eu, por favor. Que acepte ou que diga que preciso unha pregunta directamente. Noutra ocasión tamén vostedes se cruzaron intervencións. Deixe que interveña, por favor. A ver, a nosa emenda vai no sentido de que o Concello de Barradás recupere de maneira directa a prestación do servizo. É dicir, eu non falo de que debe de ser a Xunta que o ten que recuperar. A Xunta e o Estado ten que pôr o diñeiro por riba da mesa para que o Concello lle coste cero. Iso foi o que nós plantexamos naquela moción de setembro. O Concello o que non ten que pôr é diñeiro. Ten que ter o servizo público perfectamente dimensionado, os profesionais que ten, que son excelentes na prestación do servicio, tanto no servizo de axuda no fogar como coas técnicos que haxen no servicio, ter ese servicio perfectamente dimensionado para atender o servizo de axuda no fogar. Pero ten que ser o Concello que recupere esa prestación dese servicio público. Por lo tanto, non ten que haber empresas de por medio. Eu, cando falo da Xunta, falo de que a Xunta e o Estado ten que pôr o diñeiro para que o Concello non lle coste diñeiro, nada máis. Gracias. Ben, eu non quero polemizar con vostede, dona Victoria, porque teño ya aprecio, pero aquí, claro, es que estas cousas veñenme cousas á cabeza, por o que dixo de elevar o tono de voz, sabe que eu elevei moitas veces, e vostede nun pleno aquí na primeira legislatura incluso me recriminou e que me dixo algo, un comentario que eu lle berraba a mulleres, non sei se se lembra daquel, por eso que lo veu ahora á cabeza, pero non, simplemente era eso, que a veces, pois, dicimos cousas que non, eu creo que nunca lle faltei ao respeto. Pero vostede elevou o tono de voz, non contra min, pero tamén penso un pouco máis que aquel día. Sin embargo, vostede fíxome ese comentario desde aí arriba. Era simplemente para que se lembre daquilo, non lle faltei ao respeto. Eu non sei de que saliu aquilo, de que eu lle falaba a muller, pero...
igual le veía alguna vez a alguna amiga súa e comentou, bueno, generalizou aquel día no. Ben, que non pasa nada. Señor Xarín, mire, vostede tolearon, digo yo sinceramente, co que nos costou conseguir unha Xunta de Galicia, con todo o que tuvo que sufrir Castelao, con todos os anos, os séculos escuros e todas estas cousas. Vostede agora queren convertir a Xunta de Galicia nun mero pasador de cartos. Por favor. O SAF ten que levar a Xunta de Galicia. Os CIN teñenos que levar a Xunta de Galicia. Os servicios públicos deste país ten que levar a Xunta de Galicia. Para iso a creamos. É desaparecer as diputacións. É crear un país donde haxa unha distribución territorial do CIN e do SAF, pero todo desde a Xunta de Galicia. Para iso loitamos por ele. E agora queremos mancomunar 3 concellos, outros 2 por outro lado. Pero que organización é esta de país? Vostedes saben o que acaba de decir. É consciente disso. Ten un SAF aquí, outro que se o ten, outro que se non o ten. Iso ten que levar a Xunta de Galicia, non nós. O Concello non está para iso. Iso é dividir o país. É que despois uns concellos, porque teñan máis capacidade económica, o leven, outros que non o leven. Vostede, iso é organizar un país. Para o Bloque Nacionalista, iso é organizar un país. Por favor, Dios mío, Jesús. Moitas gracias. Gracias a vostede, don Ramón. Ten a palabra, neste caso, don Serafín ou don Andrés. Tiene o turno de palabra según despois dele. Sí, a ver, nada, moi breve. Eu, a miña defensa da emenda e das propostas políticas que trai aquí están claras, non vou a volver sobre eso. Bueno, e non vou ensayarme aquí nunha discusión con todo o Partido Galego, que non me viene a cuenta, pero bueno, é dicir, de que os andiorcimos ten que levar a Xunta. As competencias poden ser da Xunta, pero están delegadas a administracións locales. A Xunta é o Estado que ten que poner diñeiro, pero o traballo e a xestión vai non ter que levar a administración local. Que pensa? Que lle van a atender desde Compostela ao SAF ou o CIN de Barbadas? Ou de Xuqueira da Ambía? Pensa. Es que iso é absurdo. Claro que o país está absolutamente desorganizado. Pero iso non é, bueno, non é un debate deste tema. Non vou, de verdade, non... Está máis que falado. Grazas. Dices as dúas sobre o que falamos. Ten a palabra o vocero do Partido Popular, don Roberto. Gracias. Dona Victoria, por alusións á miña portavoz, esa expresión que vai da man do ganchete do alcalde, foi por semanas vostede gobernaba con el, eu veixo fora de lugar. O Partido Popular penso que foi meridianamente claro. O Partido Popular vai apoiar todas as mocións, ideas ou proxectos que quixen que sean vos para a cidadanía, punto, somos a oposición. Veñan de vostedes ou veñan deles. É sencillo. Non, creo que non hai moito máis que aportar neste sentido. A min o que me preocupa é que cando pregunto as cifras e me comparo con os concellos, non sei que atendemos a 32 persoas con 11 traballadores máis a empresa Forno Conventos. Temos a case 100 persoas en lista de espera, das cuales 40 delas son de grado 3. Isto non se mencionou cando se trouxo a moción en setembro, polo menos eu anotei todo o que se nos dixo, isto non se mencionou, e chamou agora moito a atención. Todo isto nun concello con presuposto de máis de 9 millóns de euros. E temos ao lado no concello irmán San Ciprián, 1 millón menos de presuposto, atenden a 80 personas, con 13 traballadores propios e unha empresa externa, descoñezo o nome, que sei que é de Silleda, que coméntame que funciona bastante ben. Miren, isto penso que non vai de colores políticos. Un concello está para cubrir os servicios básicos dos seus veciños e debería ser o que nos temos que cinguir. Un servicio de axuda no fogar, unha guardería, un bordía escole, no que eu fun usuario, é o que axuda a conciliar, e falando de cifras como falamos no primeiro expediente, é o que atrae xente ao concello. Se non somos capaces de cubrir estes servicios mínimos, algo estamos facendo mal. Gracias.
Moitas grazas, don Roberto. Ten a palabra o señor Tenente Alcalde. 3 minutos. Gracias. Eu sigo insistindo en que estou plenamente de acordo con esta moción. E gustaríame que a paixón que demostrou agora dona Victoria Morenza houbera sido tamén demostrada cando tomamos decisións con respecto ao SAF sendo goberno. Neste caso, o que vou decir son varias cousas. Primeiro, sí, Roberto, pois claro que estuvemos ca alcaldesa de San Cibrao o outro día, precisamente, falando de outras cousas, pero saliu este tema, e nos, decisións de gobernanza, señoras concelleiras, porque non deixan acabar, o único, non vayan pensar que só fun capaz de falar ca empresa Orbentos para transmitirlle en persoa de concelleiro a empresa os seus incumplimentos, sino que, evidentemente, o que hai que facer, tendo en conta, por exemplo, que en San Cibrao a empresa cobra 24 euros a hora, hai que cobrar 17 euros a hora. E saben por qué? Porque non se fixo un sistema de estudio de mercado, o sea, no seu momento non se estudiou o mercado. É dicir, antes de sacar a licitación algo, hai que facer un estudio de que é rentable para as empresas, que empresas son as boas, e facer os pliegos de contratación conforme tanto a necesidade do servicio como que as empresas estean interesadas en manter o servicio para ter a súa propia xente ben remunerada. E fago aquí un alegato ás traballadoras de empresas Orbentos, que 17 euros hora, estes son datos que vou facer aquí públicos, que non deberíamos saber, pero vou facer público. De cada 17 euros que cobra a empresa por hora, a traballadora leva 9 euros. Hai servicios de media hora polos cales a traballadora de empresa Orbentos cobra 4 euros e medio. Eu non era coñecedor desto. Non era coñecedor desto. Agora mesmo, este concelleiro, o primeiro que dixo, diante do secretario e diante dos técnicos desta casa, é que eu vou a traballar na liña de rescisión do contrato, pero rescindir un contrato cunha empresa non é apagar un interruptor. Rescindir o contrato cunha empresa é un trámite legal moi complicado, que pode dar lugar incluso a indemnizacións. Entón, hai que ir con pés de plomo. Por suposto, tomar medidas xurídicas, por suposto. E nunca esquecer o que todos vostedes dixeron de principio. Estamos tratando con personas. E, por certo, para que quede ben claro, porque igual se lles ocurre tachar de ilegalidade. Ilegal sería non atender a unha persona e deixar que este varios días acostada na cama. E se teño que ir eu personalmente, ou alguén de Protección Civil, para simplemente facer un cambio postural, dunha posición de sentado a unha posición de tumbada, se teño que ir eu, irei. Neste caso, todo o meu apoio á xente de Protección Civil. Moitas gracias. Moitas grazas, don Daniel. Ten a palabra dona Victoria Morenza. Ten agora un minuto. Non desvíe a atención nin as cuestións das que se fala, non a desvíe. Bueno, sinto moito ter ese tono elevado. Como estamos falando de persoas, pois sí, efectivamente, emocioneime, enfadeime, efectivamente. Usuarios do Servizo de Axuda no Fogar, en total, 50, por si, para correxirlle o dato. A anterior concelleira fixo todo o posible para buscar solucións, sí, buscou solucións, estánse prestando horas extraordinarias e contratouse outra empresa. Hai outro contrato menor do que non fala o goberno, pero xa llos digo eu, que tamén foi facilitado por a ex-concelleira. Hai unha empresa que complementa as carencias de outra empresa, ou sea, a pescadilla que se morde a cola. Cando se quería, pois, contratar máis persoal ou calquera outro tipo de cuestión que mellorara o servizo, a palabra sempre era recortar, recortar, recortar. O sentido conservador do señor alcalde sempre recortar o diñeiro, non sei onde o quere destinar, pero bueno, neste ano e 5 meses que nos quedan teremos moito que falar do asunto. Efectivamente, si aceptamos a moción do BNG, a emenda do BNG, porque se adapta perfectamente ao sentido dun servizo público. Moitas grazas. A vostede. Cando falo de que vostede fai moito teatro, digo porque vostede jacta sempre de que é unha alumna ventaxada de Sarabel, por iso digo. Pero mire, voulle dicir varias cousas. Agora acaba de decaer unha penalidade. Acaba de decaer unha penalidade, pero non porque o goberno fixera mal o seu traballo, o goberno no que vostedes estaban, sino porque a penalidade se iniciou antes de que procede, 4 ou 5 meses antes de que prescribira ou de que finalizara o contrato. A interpretacións xurídicas de diversos tribunais superiores que indican que cando a penalidade se define e se traslada
a empresa adxudicataria do servicio, pois decae precisamente porque considera que ten que estar implementada definitivamente pechada no momento en que ainda está vixente o contrato. Que argumentan outros tribunais supremos de xustiza, superiores de xustiza? Pois ben, que se se aplicara esa doctrina, pois evidentemente o Concello, neste caso, que é o que recibe a prestación do servicio, estaría nos últimos meses da vixencia do contrato absolutamente en precario, desasistido. Non teria ningún tipo de posibilidade de incidir, obrigar a empresa a que cumpla das súas obrigas. E mire, se decae unha penalidade, xa expliquei o porqué, pero falan vostedes de rescisión do contrato. Mire, para rescindir o contrato, en primeiro lugar, hai que seguir uns pasos. E os pasos primeiros que hai que facer é transmitirlle precisamente esas penalidades. Rescindir o contrato sin unhas penalizacións previas pode, casi seguro, obrigar ou dictaminar unha sentencia que declare nula esa rescisión. Non sei se se dan conta, se fixeron esa análise polo miúdo vostedes. No seu día, quero recordar que o Bloque Nacionalista fixo unha proposta para rescindir un contrato de servicio, non recordo cal era, e vostede mesma argumentou en que era inviable. Entón, pídolle coherencia. Segundo, teño moitas anotacións feitas. A rescisión, ademais disso, supón unha compensación económica. Unha compensación económica. Dunha cuantía importante, a non ser que se acorde coa empresa en cuestión o importe a indemnizar. Pero, independentemente disso, durante o tempo en que se tramita a rescisión do contrato, quen atendería a esas persoas? Evidentemente, mentre non está rescindido, a empresa sigue coa obriga de prestar o contrato. Se agora mesmo non está atendendo debidamente aos usuarios e usuarias do servizo, que faría se é coñecedora de que vai a ser rescindido o contrato? Pois, evidentemente, probablemente non atendería con esa corrección. Entón, invito-as a todos vostedes a que reflexionen sobre eso. Mire, dúas de vostedes levan 10 anos no goberno. Levan 10 anos no goberno, e, por tanto, deberían coñecer polo miúdo, e se non o coñecen, estaban na obriga de coñecelo, cales son os pasos a seguir nunha rescisión do contrato. Creo que vostedes non o analizaron, pero o alcalde sí. O alcalde falou, ademais, con abogados especializados na materia. E foi isto que me transmitiu. Entón, creo que deberían seguir nesa liña de mellorar os seus coñecementos. Mire, todos estes asuntos, ademais, debatíronse nas reunións, nas xuntanzas de grupo. E algunhas de vostedes nunca abriron a boca sobre a materia. Jamás. Nunca. Nunca. Algunhas de vostedes nunca abriron a boca sobre a materia. E agora estou absolutamente alucinado e sorprendido desde o momento en que lle aceptan o Bloque Nacionalista Galego, e pareceme ben que lle acepten unha emenda na que propoñen que o Concello recupere o servizo na súa integridade. Quen era responsable deste servizo ata hai pouco, e vostede incluída, doña Victoria, estiveron sempre a favor da externalización. Así o digo, claramente, e hai probas, porque creo que falaron incluso con outro concelleiro da oposición. Falaron vostedes con algún concelleiro da oposición sobre a materia de externalizar. Entón non me veñen aquí agora con retóricas, eso me refiro tamén co teatro. Entón, fáganse mirar o que din e analíceno. Porque eu, ás veces, flaqueaba a memoria para certas cosas, pero para outras non me flaquea. Vostede incluso estaba a favor da externalización. Entón, sexa coherente, e dígao. Mire, eu sempre aceptei todas as súas propostas que eran razonables e razonables. Eu tiña diversos, eu evidentemente, como persoa física que son, o opinar diferente do que fan as concelleras e os concelleros. Pero evidentemente que cando me viñan argumentadas as súas posturas, eu aceptadas. Eu non entraba moito en debate con vostedes. Olle por un exemplo, porque Ana Peleteiro xesticula. Mire, fixen unha proposta en que, por exemplo, a foliada fora por diversas parroquias. Vostede dixo que non lle parecía caído, pois non vai a outra. Razonou, se quedou. Aí está. E así podría seguir con todas vostedes, Entón, aquí as decisións tomáronse cando as cousas estaban razonadas a aceptar as cuestións. Mire, dito eso, a situación do SAF non é unha cuestión única exclusivamente do Concello de Barbadás. Hai moitos máis concellos afectados por esa situación. Evidentemente, aquí estamos a falar de Barbadás, e é o que nos ten que preocupar. Pero non é menos certo que, por exemplo, o Concello de Xermade renunciou xa ao servizo do SAF. E, dito eso, tamén o señor alcalde, non a persoa encargada deste servizo, sino o señor alcalde, puxose en contacto coa Secretaría Xeral de Maiores, ten outro nome tamén,
si hai, para non recordo maiores, e atención sociosanitaria, para falar con ele que nos facilitara empresas para intentar mellorar o servicio a que nos diran un coñecemento máis exhaustivo da realidade. Mire, vostede, dona Victoria, ademais, opúsose, e aquí hai testigos, de que no próximo obradoiro que estamos gestionando coa Xunta de Galicia non se levará a cabo, ou se levará a cabo, opúsose a que se levará a cabo un obradoiro de servizos sociosanitarios, porque quería Albanés. Lembro eu tamén que se opuxo a eso. Inicialmente opuxose a eso. Entón, eu pido coherencia, nada máis que coherencia. E si tan refresco da memoria. Mire, supoño que esta moción foi acordada entre todos vostedes. Pois ben, como dixen antes, algunha de vostedes nunca falou sobre esta materia. Nunca abriu a boca. Nunca mencionou vostedes tampouco a rescisión do contrato. E agora acabo de argumentar. Mire, pero ademais deso, nestes días sabemos que evidentemente que empeora o servizo, pero non é unha cuestión que sexa puntual, leva tempo xa, non é de Nadal, dona Victoria, non é do Nadal, e por iso se abriron esas penalidades. E unhas penalidades levan un plazo, primeiro, de estudo previos informes do servizo. Segundo, ten que haber un estudo económico para implementar a sanción, non é? Le pongo unha sanción de 5.000 euros, de 15.000, de 20.000, porque a mí me apetece. Non, ese estudo fai un técnico, que é o que fixo, e leva un tempo. E ademais disso, hai un período para que presenten alegacións. Hai un tempo para que presenten alegacións. E a partir de aí, trasládase a empresa precisamente a resolución. Agora, nesta última penalidade, probablemente se remate o mércores, de momento non hai alegacións, finalizou o plazo das alegacións por parte desa empresa e trasladarás. A partir de aí, seguramente que irán ao xulgado e veremos como queda a situación. Pois o mesmo pode ocurrir coa rescisión do contrato, pero con unha gravidade moi superior, porque neste caso non cobraríamos as penalidades, pero no caso de que se declare nula a rescisión, temos que pagar nós. Non sei se o sabe. Entón medítelo. Temos que pagar nós. Nun proceso judicial, seguramente que non. Seguramente que non. Eu non son, digo que eu teño que ser máis valente, ou que non son valente, eu que son é realista. O que son é realista. Abondando no que dixo don Daniel sobre o estudo de mercado, no mes de agosto, este alcalde, non recordo, estiven reunido co presidente da Asociación de Empresas Sociosanitarias de Galicia, eu, don Óscar, ademais de mandarlle un escrito, un correo electrónico ao secretario xeral mandado por min, e ademais a señora consellera, mandado por min, para estudiar esta situación. A señora consellera non me contestou, pero é certo que o señor Antón Acevedo foi amable en nome de alguna empresa. Pero mire, problemas que hai o asunto en cuestión. Trasladounos así o presidente da Asociación de Empresas Sociosanitarias. En Galicia non hai persoal de abondo para atender precisamente o servizo. Propúsoselle, e creo que isto xa o dixe noutra ocasión, propúsoselle por parte desta asociación ao presidente da Xunta de Galicia ou a Consellería, non recordo, que dúas propostas. A primeira é dar formación a persoas en Sudamérica para que despois viñeran a Galicia a traballar no servicio de asistencia no fogar. Ou ben, aproveitar persoas que xa están aquí instaladas para dar información porque son as persoas máis próximas culturalmente a nós. Mire, pero hai máis que lle podo decir, e vostede tamén o sabe. Neste concello estánse prestando servizos de medias horas. E na reunión que tiven eu acompañada da persoa que estaba encargada nese momento do servizo, tivemos, creo que foron dúas reunións para falar do asunto. E cal era un dos problemas? Que non conseguían contratar persoas, aparte da problemática que xa dixen antes de pouco persoal. Unha das problemáticas era que en Barbadás estamos prestando servizos de media hora. E a empresa plantexou a posibilidade de incrementar esos servizos de media hora a unha hora. Non foi aceptado, e non por mí. Eso non foi aceptado, e non por mí. Probablemente, se se houbera aceptado, houberamos ido solución. Probablemente. Non garanto que houbera solución ao 100%. Pero esa foi unha decisión que non tomei eu. Así de claro. Miren, fala vostede de recortes, eu nunca recortei na área de servicios sociais, en la vida. Eu o que lles pedía no seu momento era que recortaran en outros ámbitos que eran bastante máis festeiros. Eso foi o que lles pedí. Así de claro. Digo máis, houbo crédito e habilitouse crédito
habilitouse crédito de outras partidas para o servicio de axuda no fogar, por exemplo. E dito eso, o Concello de Barbadás, este alcalde, ademais, na reunión que tivo na FECAM, leva desde hai meses desde que é membro da executiva da FECAM, solicitando e insistindo, acompañado tamén da alcaldesa de Allariz, que se denunciase ou ben a Xunta de Galicia ou ben o Goberno Central, ou os dous, para que cumpliran coa obriga de financiar o SAF ao 100%, cousa que non nos compete a nós, que nós pagamos neste Concello pois 456.000 euros, creo recordar, cando é un servizo que tiña que prestar entre a Xunta, ou prestar non, ser financiado entre a Xunta de Galicia e o Goberno Central. Levo insistindo desde o primeiro día que estou na FECAM. Agora o señor presidente da FECAM, despois de moito insistir moitos alcaldes, basicamente a alcaldesa de Maiseu, decide ou anuncia que se vai presentar a Serena. Pois evidentemente o Concello de Barbadás vai se adherir a ela. Creo que agora es quedou meridianamente clara a situación. Votos a favor da moción. Abstencións. Teño presente que votamos a favor da emenda do Partido Socialista. A emenda de que se recupere o servizo íntegramente para o Concello de Barbadás. E recordo que o Partido Socialista e da Vitoria estivo en contra sempre deso. No, tenemos que pagar eso, tenemos que acabar pagando os 24 euros, o 25, ou iso teña por seguro. Menos de 24 euros. Non hai empresas, non hai empresas. A relación de conta vostedes teñen toda a documentación que precisan. Por outro lado, rogos e preguntas. Don Ramón, empezamos por rogos. Don Serafín de Bagantes, por favor. Eu traigo, boas tardes a todos, traigo varios rogos. Os dous primeiros son referentes a poñerse en comunicación con Fomento por varias zonas do Concello. A primeira sería a zona da Cal, na que cando hai chuvias se casa bastantes veces, pois reiteramos eso, como xa habíamos feito en algunha moción anteriormente, para que se volva a recuperar, porque volveu a baixar outra vez vale. E a outra, con respecto a Fomento, é no Pobo das Lamas, na rúa tras Roferta, tamén que está caído. No, pero si se van a realizar obras como se fixo na Rúa da Navariza, que se vai a cortar o tráfico para subir, sería bo que se reformara ou se restaurara a pista, porque se vai cortar o tráfico teremos que pasar por algún lado a xente. Entón, antes de que se inicien as obras, sería bo poñerse en contacto con Fomento para que reforme un pouco de novo o vial, porque se había botado Zahorra e foi todo para baixo a pista. Son outros 4 ou 5 puntos máis, son rápidos. Serían señais de velocidade, que non hai ninguna en todas as lamas. A única que ten a zona tras Roferta, que marca 30, que xa é unha velocidade excesiva para como está ese vial, pois sería a Rúa da Viña, a Rúa do Barro e Camiño das Antoniñas, na que os peóns e os vehículos comparten plataforma, non hai beira rúas, entón, se considera zona residencial, se podería poñer unha sinal de 30. A outra sería a Rúa da Navariza, pero, bueno, como hai beira rúas, entendemos que se podería considerar unha velocidade de 40, tamén estando como está a ir a 40 tamén é unha osadía. Hai un tramo máis que está xusto na baixada da rúa tras Roferta, no Camiño do Barro, no Camiño do Barro, que está totalmente desfeito. En coche non se nota nada, pero en moto ou en patinete é absolutamente intransitable, xusto onde está baixada hacia a autovía. E ese tramo pode ser uns 100 metros. Non, diante da casa dos pais de Alberto. É un trozo de uns 100 metros na vía principal. Non, todo vial. Aquí el vial está totalmente desfeito. Traemos un da zona das Escorregas, na curva das Escorregas, que nos piden que non hai visibilidade ninguna. De feito, chega o alumeado, chega hasta o cruce de Moreiras e hasta unha granxa. Sería únicamente poner 2 ou 3 puntos de luz
adecuar a zona porque non hai moita visibilidade, se medraron moitos árboles que hai ao redor do río, ponéndose en contacto con a Confederación Hidrográfica hasta que punto se podería aumentar a visibilidade nesa zona. Vale. Outro é na Rúa da Capela, en Ventraces, que fai un tempo se había proposto unha reforma desa zona, se os veciños habían estado en contra, preferiron reformar outra zona, pero ahora está en moi mal estado. Pedimos que se repare ese vial. Na parroquia de Barbadás, unha vez pasado o Rally Mix, hai zonas que non quedaron axeitadas correctamente, que se pasara a axeitar esas zonas. E, por último, é unha petición a Naturgy, a distribuidora de electricidade, polos continuos cortes de electricidade que temos neste concello. Cando é averías, hai pouco que facer, pero cando son reformas ou averías prolongadas e saben delas, pois que coloquen xeradores nos povos para poder minimizar sobre a poboación eso. Un poquinho bastantes, pero bueno. Sí, vale, non pasa nada. Tomo nota de todo isto. Con respecto a sinalética, xa saben todos que ten que informar a Policía Local previamente. Así que teñamos os informes, pois en base a disponibilidade presupuestaria, pois se irá actuando. Con respecto á Rúa Navariza, precisamente na próxima reforma vai estar incluída a sinalética. O alumeado, bueno, pois vou a falar o electricista tamén para orzamentar todo eso. Fala de algo interesante que as averías continuas de Naturgy, pois tamén estuve en contacto, precisamente houve hai 2-3 días, non? Que estuvemos aquí tamén no Concello 2-3 horas. Non se trata de cortes programados, os cortes programados sempre non lo avisan e eu fago chegar as asociacións de veciños normalmente e colgase tamén nas redes sociais. Neste caso é unha avería, además podo ser moi breve explicando de que se trata, porque unha liña de media tensión, digamos que o Concello está dividido en dúas partes, unha está alimentada por unha línea de media tensión, outra está alimentada por outra línea de media tensión, por eso a veces dá a paradoja de que algúns hogares teñen luz e outros non teñen luz. Que sucede? Que hai unha liña que pasa polo medio monte que enlaza a subestación de Castrelo con subestación de Santiago das Liñas e pasa por zonas forestais pois moi grandes. Pode caer algunha gaia encima dun tendido e ata que localizan esa avería pasa un bo rato e desde que a localizan hasta que a resolven pois pasa outro bo rato. De todas formas, insisto en que cando son cortes programados se avisa. Partido Socialista, por favor. Supoño que empezamos por rogos, non? Sí, imos por favor, sí. Bueno, aclarar, porque vou aproveitar este minuto de gloria para decir que nos fomos do goberno, as 5 concelleiras, por unha cuestión de principios e de valores. Repetireino durante un ano e 5 meses que nos quedan. E tamén soportarei estoicamente as faltas de respeto do señor alcalde, aceito que ten de dirixirse a mí con esa falta de respeto e con esa pouca educación. Rogos, que se proceda ao pintado dos stops solicitados na localidade de Barbadás por parte da Asociación de Veciños, algo que xa tiña planificado esta concelleira. Pero, bueno, como me tuve que ir por unha cuestión de principios e valores, pois non o fixe. Entón, o señor Daniel Rey pode facelo. Hai un listado amplio que xa lle pode pasar á Asociación de Veciños. Esa e tantas outras cousas. Outro rogo que se solicite de novo a Telefónica que se retire a caseta ubicada en Campo de Roma, en Piñor. Algún máis? Sí, eu teño 2 rogos. Somos... Pilar López. Se me pasa por escrito de que Sí. non dou feito a apuntar. Sí. Somos coñecedoras da avería que surdiu na biblioteca infantil o día 29 de decembro. A día de hoxe segue colocado o cartel de que está pechado por obras. As obras non se iniciaron, non se iniciou a reparación, sei que xa foi o perito, sei que xa foi persoal de obras, pero, bueno, rogamos se asilice ao máximo posible a reparación, xa que estamos en período lectivo, os rapaces utilizan moito esa zona da biblioteca, os obradoiros de animación e lectura non se poden desenvolver porque ese é o contexto no que se facían, non sei agora onde se fan, e tamén peligra a exposición da Fundación A Banca programada para finais do mes de febreiro porque a exposición está inutilizada a día de hoxe. Teño tamén temos outro rogo que se tome medidas respecto á empresa concesionaria de limpeza dos locais sociais porque a xente ainda non ten moi claro quen leva
as áreas. Eu trato na medida posible de decir que o novo concelleiro é José Manuel Morgade, pero síguense dirixindo a min a limpeza deficitaria dos locais sociais, especialmente no local social da Asociación de Veciños de Barbadás, que non van a limpar. Grazas. Vale, por favor. As mocións registrámolas telemáticamente mañá. Témonos todas por escrito. Os rogos e as preguntas, vale. Sin problema ni. Con respecto, brevemente, con Victoria, pois evidentemente todos os proxectos que estaban enriba da mesa siguen estando. Eso, sen dúbida, sobre todo cando xa están feitos por ti, sin problema ningún, Non vai a pensar que agora vamos aquí a romper co que estaba feito, baixo ningún concepto. Casa de Cultura, porque xa que queda registrado todo isto, pois na Casa de Cultura, como ben dixo vostede, está perito, porque o primeiro que quixemos era que se fixara cargo desa tal, pero non é posible, pero bueno, fíxose o intento de que sexa a compañía de seguros. Estuvo o persoal municipal, bueno, hoxe a mañá falamos Morgade e eu para mandar xa na maior brevidade a alguén a reparar aquilo, vais buscar unha solución para que non volva a suceder eso no futuro. Básicamente, dilatación. Vale? Vai chegar a tempo da exposición, vai chegar a tempo. Partido, alguna máis? Non. O Partido Popular? Bueno, a ver, vamos a empezar con el respeto. Vale, es un ruego, tengo que dirigirme a usted, señor alcalde, no me queda otra, pero ya sabe que no va en este momento para usted, cuando tenga que decírselo, se lo diré. La portavoz en este momento del Partido Socialista tiene principios y valores y dice que quiere respeto para su persona. Pues también se lo hago al revés. Tenga usted respeto hacia mi persona. Yo soy la portavoz del Partido Popular, ¿vale? Y cuando el señor alcalde hable conmigo, yo se lo transmito a mis compañeros. Soy la portavoz que creo que usted hará lo mismo con sus compañeras. Vale, pido respeto, porque de momento de ganchete, del no voy. Vale, del no voy. Tenga respeto, si usted ve para usted, ¿vale? Pídalo, o sea, hágalo con los demás. Esta se la voy a pasar, pero las próximas no. No. ¿Vale? Y para que le quede claro, un ruego a todas, ¿vale? A toda la corporación. Cuando me dirigí en el pleno extraordinario, dije que este grupo pasará todas las mociones. Hemos aprobado una moción suya, una moción que traen ustedes del Partido Socialista, porque entendemos que esto no, o sea, el SAF es lo que es, son personas. Entonces, como bien dijimos, cualquier moción que traigan ustedes, que traiga el grupo de gobierno, que veamos viable y que es factible para las personas, para mejorar la ciudadanía de Barbadás, la vamos a aprobar. Pero aquí no vamos, como dice, voy a utilizar su palabra, de gansete. Tenga cuidado con lo que dice. No quieran que la ciudadanía interprete algo que el Partido Popular no va a hacer. Que quede muy claro. Ya lo expliqué en el pleno extraordinario. Y pido respeto para todos. Yo soy la portavoz, pero para todos mis compañeros. Nada más. Vale. Y después, mire, señor Daniel Rey, vamos a ver, me acabo de enterar, no sé si, me acabo de enterar ahora mismo de la obra de la Rúa de la Variza, un segundo, que el señor Andrés tiene algo, o sea, tiene una información que nosotros no tenemos, que ese tráfico se iba a cortar y que, ¿vale? Pues vamos a ver, cuando se dé la información que se dé a todos los grupos, ¿vale? No solo personal. Usted vive allí y lo entiendo, pero cuando sea así, vamos a ver, lo acaba de decir que se iba a cortar y que pedía pues otra vía de escape, ¿vale? Por decirlo así, de las lamas. Mire, bienvenido a la oposición, ¿vale, señor Andrés? Pero todo eso que está pidiendo usted ya lo pedimos nosotros y, como bien decía el señor Rey, vamos a ver, hay unos informes de la policía, usted baja todos los días por la Rúa Navariza. Entienda que hubo una, y lo sabe el señor alcalde, que se lo tengo dicho, es un ruego, ¿vale? Que vuelvan a medir la distancia de donde aparcan los coches que van al colegio, de los profesores del colegio, ¿vale? Porque la distancia, ahora mismo que hay 2 pirulos, allí, porque tenemos una fochanca, como dicen ustedes, enorme, ¿vale? Enorme. Bueno, hoy a la tarde. Bueno, pues no pasé por allí. Entonces, pero había
Había, vale, entonces con los dos pirulos allí era imposible, el que venía de arriba y el de abajo, imposible pasar. Entonces, que se vuelva a medir eso, porque hay coches que están mal aparcados y un día vamos a tener un problema. Después, volvemos a reiterar el espejo en la parte de abajo. Por favor, que el otro día el camión de la... Perdón, me habló este chico y ahora ¿el espejo de qué? El espejo, lo que es la que se sube para la Rúa Navariza, vale, con la... ¿Entiendes? Donde te digo, donde está la empresa de fruta. Sí. Vale, ahí hay que poner un espejo porque la gente que viene de la zona de arriba, vale, de las Escorregas y la gente que viene de la Valeza, vamos a ver, no se ve. Si te metes hacia la Rúa Navariza, no ves. Entonces, se necesita un espejo urgentemente. Vale, aparte, sabes que hay un problema allí cuando viene el camión de la fruta, que cualquier momento nos metemos debajo de él. Entonces, no ponemos problemas porque es una empresa, pero por favor poner un espejo para que todos veamos y tengamos... Vale, eso creo que es urgentísimo. Y nada más, todo el tema de, bueno, ya a ver lo que nos cuentas después de la Rúa Navariza que ainda non é oficial realmente, porque creo que aí foi un comentario que fixen eu en petit comité. Me imagino. Vale, pero nada máis. Con respecto ao espello, hai un stock de espellos abaixo que están pendentes de colocar, gracias. Falta de respeto ao que lle dixo doña Chelo, señora Victoria, un non vou de ganchete con doña Chelo, e a idade de ganchete que a súa parella se considera pouco. Miren, ética y moral. Ética y moral es que la señora teniente alcalde del ayuntamiento de Monforte, de un señor que presuntamente está acusado de acoso sexual, estea na executiva do Partido Socialista no Comité Nacional en Santiago Cuber. O saben. Eso é. Ven ao caso de que dona Victoria mencionou a ética e a moral. Vostedes poden decir o que quieran, eu tamén. É ética eso, que a señora teniente alcalde, concellera do Partido Socialista en Monforte, estea ali presente na executiva do Partido Socialista en Santiago, no Comité Nacional, cando o seu alcalde está presuntamente acusado de acoso sexual. Eso é ética e moral? Sí, pero eu respondo ya a dona Victoria, que eu fixo mención nun rogo. Se non se acorda, está aí a acta. Mire, outra das cousas que debe advertir vostede, que lle deberon quedar pendentes, é o asignar o convenio de fungibles coa Deputación de Ourense, a efectos das xiadas, de esparcir xeo polas rúas e estradas de Barbadás. Pois deixo no pendiente durante un ano, dona Victoria. Deixo no pendente durante un ano, que tivemos que asignar estes días. Informarlles tamén. Non son a consellera de emerxencia. No, pero vostede era que había asignado o convenio, tiño entre as súas tarefas, encargado nas súas tarefas. Local social de Piñor, informo dese local social, simplemente para que o saiba, porque vostede é de Piñor, dicirlle que hoxe falei con Gabriel, porque parece ser que había unhas manchas de unidade no que é o teito, bueno, pois que saiban que en principio parece ser que é do aire acondicionado. Actuaremos tampouco teñamos o informe pericial. É dicirlle tamén, o espello que reclama doña Xelo Obispo foi solicitado xa onde vai. E informado negativamente por a policía. Onde vai? Todo poñelo igual, o espello pode ser poñer igual. Foi precisamente. Ben, don Manuel. Sí, grazas, señor alcalde. A ver, todos entendemos que a crispación hoxe neste salón de plenos ben provocada por unha crise de goberno, pero creo que estamos dando un espectáculo lamentable todos e cada un dos que estamos aquí. Eu apelo e o rogo respeto, sobre todo para os cidadáns, que non teñen culpa das malas xestións nin o que poda pasar en cada un dos grupos. Si esta vai ser a tónica habitual de reproches de un lado para el outro, e vamos a estar aquí atendendo a todo elo, eu recomendaríais que fixeran unha telenovela e a publicaran, pero dende logo, comigo non van a contar neste salón de plenos, porque estamos perdendo o respeto aos cidadáns. Eu entendo hoxe a crispación deste pleno, pero de verdade, e así o digo, si esta vai ser a tónica, será entre unos e outros, de reproches de lo de antes e lo de ahora,
eu desde logo me nego a asistir aquí, porque para eso nos puxeron os cidadáns aquí. Eu comprometo a facer mención a eso E digo tanto ao grupo de goberno como ás concelleiras que abandonaron ese goberno no seu momento. Se deu conta no pleno pasado. Nada máis, o rogo era ese. Gracias. Algún rogo máis por parte de vostedes? Si, eu tiña un rogo que cando se poda que se revisen godexás as rúas no barrio de Piñor, que se chama Godexás, que están todas cheias de auga, e se pudera guiar un poquinho a auga por a beira da rúa. En principio, robos nada máis. Imos a preguntas entón. Pensei que... Xa era unha pregunta casi. Pois entón, imos a preguntas. Empeza o Bloque Nacionalista. Non hai preguntas. Partido Socialista, preguntas? Bueno, comprométome, evidentemente, a manter a compostura e non entrar en disquisicións. Desculpen. Unha pregunta. Cando está previsto colocar os paneis de espazos sen fume? Estaban xa marcados e dadas as instruccións a persoal de obras? En que punto se atopa o aseguramento do muro do Parque Liberdade? Onde se atopa e que se vai facer coa ferramenta do anterior obradoiro de emprego, tendo en conta que non se vai a solicitar o obradoiro de albanelería? Moitas grazas. Por escrito, pasades, sí. Pero brevemente, brevemente, a primeira pregunta era sobre os cartéis sen fume. Bueno, pois acabas de incorporar o persoal de obras que estuvo de vacacións. Non quedou nadie de obras nas navidades, quedou de xardinería. E isto vendantes. Así que sinto moito decir isto, pero é así. Por outra parte, que a maior parte desos paneis están colocados, que xa se que non se xera cales falta. Cal é a segunda pregunta? Porque aquí, por exemplo, na Porta do Concello está A do muro do Parque da Liberdade. Do Parque da Liberdade xa saben que hai un proxecto ao respecto que se vai a executar en cuanto a esa disponibilidade orzamentaria. Hai unha diagnose. Hai unha diagnose sobre eso, vai se elaborar unha memoria, un proxecto técnico constructivo. Non, xa se estaba elaborando, xa foi encargado. Entonces, claro, en que punto se atopa o aseguramento do muro, tendo en conta que se encargou un proxecto e que tería que ser entregado, terá que reclamalo. Perfecto. En ese sentido. Contestolle por escrito, gracias. Unha pregunta máis? Nada, poderme contestar por escrito para o Conselleiro de Cultura. Xa que en 2025 a Xunta de Galicia declarou o Entroido galego como ben de interese cultural, o Grupo Socialista pois está preocupado por como se vai a enfocar a programación desta festa tan relevante e plantexansenos as seguintes preguntas. Cales son os motivos para decidir non convocar o concurso do cartel de Entroido, que se viña celebrando dende hai 10 anos, xa que hai partida orzamentaria, as bases quedaron feitas por min mesma e simplemente faltaba aprobala. Despois, os hostaleiros e hostaleiras tamén ainda non están postos ao día do cambio de goberno. Pregúntame sobre a celebración ou non do Venres de Comadres e sempre se promocionará a Cea de Comadres do Venres, como en edicións anteriores, e tamén, por último, por este feito de que o Entroido sexa un ben declarado de interese cultural pola Xunta de Galicia, pois os concellos teñen a obriga de colaborar na transmisión da súa importancia ás novas xeracións. Pregunto se vai enriquecer de algún xeito a intervención con respecto aos escolares no desfile ou na festa que se viña celebrando, se se celebrará a festa infantil, nada máis. Vale, grazas. Máis preguntas? Dona Marta. Vale, as miñas preguntas van por o tema que está estes días en prensa, que é sobre a creación do Comité de Valoración para as Festas Patronais da Valenzá. Entonces, as preguntas son: por que decidiron que as festas serían o fin de semana anterior ao día 11, o 5, 6 e 7? Indican que apelando á tradición e para non coincidir con outras celebracións.
pero ustedes non falaron coa outra parroquia que coincidía e eles habían cambiado as datas. Agora están desfacendo o feito. O non coñecer de xeito público e claro todos os aspectos que se van a valorar nas propostas, xa que estas propostas van vostedes a decidilas cando o comité se xunte, vostedes non creen que ou non vai ser que isto non sea moi xusto nin competitivo e que van a vulnerar o principio de igualdade e transparencia? Porque se eu voume presentar, podome presentar, non sei o que van a valorar, entonces, pois non sei se estarei planificando unhas boas festas ou non para acceder a elas. Outra pregunta sería, coñecen as comisións as posibles ubicacións para colocar os feirantes, colocar os palcos das actuacións musicais, os puntos violeta e os baños con anterioridade ás súas propostas? Ou isto aínda está tamén sin decidir? Coñecen as comisións a colaboración por parte do Concello se é que vai haber algunha para a organización destas festas? As comisións das festas parroquiais van poder contar estes anos coa colaboración por parte do Concello como en outros anos anteriores en canto a xeradores, luces, etc. Como en anos anteriores? Esas serían as preguntas. Logo teño outra pregunta que é... Podo? Sí, ainda que por escrito tamén, por favor, Sí, por para escrito. entrar en máis detalle. Vale, isto é exactamente o mesmo que o ano pasado. Exactamente o mesmo que o ano pasado. As fechas, pois por lógica, se sempre foron previamente as da Valenza e despois as da Parada, pois é lógico que as comisións interpreten como teñen que interpretar. É dicir, primeiro ven o San Bernabé, despois ven o San Antón. E por eso, precisamente, para facilitar que o San Antón se producise nese fin de semana máis cercano ao 17, pois se decidiu que se adiantara, vale? Perdón, o 10, perdón, vale? O caso é o seguinte, sempre, tradicionalmente, por eso dice que apela a tradición, e isto fixemos en todos os povos, a festa celebrase o fin de semana anterior ao patrón. Preto da data. Preto da data, bueno, pois a mí coincídeme sempre así, claro. Ben, en todo caso, isto xa leva publicado con toda a información, dices que non hai valoración aquí, os aspectos a valorar serán aqueles que se decidan na reunión de Constitución, entre outras cousas poden valorarse a calidad artística das agrupacións musicais, a organización de actividades, etc. O sea, é dicir, isto non é un concurso público, ni moito menos, isto é vendo ano pasado, que foi unha decisión que se tomou, creo que de maneira de xeito transparente e eficaz, vale? Os detalles xurídicos e todo, podo plantexarlos por escrito, por suposto, como non pode ser de outro xeito. Sí. Teño máis preguntas. Cando está previsto o pintado da señalización horizontal da Rúa da Chaira en unha parada? Xa que, bueno, xa fai máis dun mes que non se removeu. Sí, isto é unha cuestión técnica, simplemente cando o chan este seco. Vale. Outra pregunta, está referida ao Bar dos Patos. Sabemos que este local, propiedade do Concello, pois é importante dentro da dinamización, pois tanto do parque en sí, porque acude moita xente a este lugar, leva moitos meses pechados, tamén é un factor importante na programación cultural do verán cultural. Bueno, pois sabemos que o adxudicatario renunciou a esta licitación. Entonces, a nosa pregunta é, xa se elaborou o inventario que estaba previsto antes de nós deixar o goberno? Tense previsto as datas para unha nova licitación ou existe outra posibilidade para que este local este aberto antes de que comence esa programación cultural que apenas queda, bueno, que quedan 5 meses? Resumindo moito, en detalle eu darei por escrito, pero bueno, actualmente non está feito inventario porque a aparelladora municipal, que é a que fai o inventario, está de baixa. Entón, hasta que se incorpore non se pode acceder ao local para eso, precisamente. En cuanto teñamos eses trámites feitos, é unha prioridade, xa claro, traballamos no horizonte de maio, para que este o novo adxudicatario en maio, ese é o horizonte, pero vou a ser realista. Xa saben que os trámites administrativos son correosos para eso. E tamén aproveito para decir que, precisamente, a nova licitación, o novo
as novas condicións que se saquen a licitación van a ser estudiadas previamente para que sexa atractivo para a xente que queira coller par. Non o vamos a decidir nun despacho, senón vai a ser decidido mediante contactos previos. Fernando, Emil, alguna pregunta? Sí. Cal foi o motivo que o día 19 de decembro pola mañá que se lle comunique solo as 5 concelleiras, ainda estando en funcións, que hasta o día 9 de enero non se podían facer contratos menores ni contratos de persoal? Pois moi doado. Sabían vostedes igual que a min porque se trasladou no grupo de goberno nas reunións, pois porque en intervención estaban de vacacións. Que vostedes sabían, e díxose no grupo e trasladou ademais dona Victoria. Exactamente, a actualización do servidor tamén. Entón, se a fecha era ata o día 9, que criterios levaron a cabo para a decoración de Liberlandia e as entradas de Pazolandia? Pois as entradas de Pazolandia de momento está sin pagar aí. E a decoración de... A decoración de Nadal, pois faremos o que ao mellor hai que levantar un reparto. Como se levantaron outros moitos e outras concelleras que acompañan a vostede aí no ese estrado. Vale, Probablemente neste caso haxa que levantar un reparo, e farei no ese. vale. Como está a día de hoxe o servicio da Casa de Mocidade? Sigue pechada polas tardes? De momento hai que facer un contrato que se empezará probablemente o día 14, entre o día 14 e o día 19. Exactamente. Bueno, xa que se puseran en duda por os informes que se realizaban solicitando os días por horas traballadas dos traballadores do polideportivo, como se valorou o día 2 cando previamente se lle presentou un informe claro e xusto? Haga pregunta por escrito e responderé. Nada máis. Moi bo traballo. Preguntas? Boas tardes a todas e a todos. Son dos preguntas sinceras, que unha é se xa está arranxada a caldeira, desgraciadamente onte a caldeira do campo de fútbol, pois gracias a Deus que había un polideportivo ao lado e pudo o Barbadás sair pa diante no encontro do... Informolles tamén sobre eso, a ruptura da tubería produciuse pola noite. Sí, no, só queremos saber se xa está arranxado a día de hoxe, porque as escolas siguen funcionando, bueno. Está un fontaneiro e electricista traballando en conxunto coordinados para eso. Parece ser que a rotura da caldeira afectou a instalación eléctrica, a unha bomba eléctrica concretamente, o que fai saltar o diferencial, entón hai que desmontar esa bomba para secala, para que non solte o diferencial e despois montarlo todo novamente. Estaban hoxe no tema, hoxe a primeira hora, e teño que agradecer tamén ao fontaneiro electricista que durante o fin de semana estuveron intentando solucionarlo. E outra pregunta sería, bueno, como a canción, dice, el arquitecto para cuándo? Estamos a falar dun avance de aquí, xístico de terreos, de posta en valor de Barbadás e de crecemento, de poboación, pero para isto todo necesitase mão de obra, e mão de obra, máis que nada, técnica. Vamos a ver, o tema do arquitecto está pendente da publicación da modificación da RPT, que ten que ser unha publicación máis complicada non é publicar a modificación, hai que publicar toda a RPT refundida. E entonces xa saliu o anuncio, saldrá estes días a publicación, e cuando este disponible nos ponemos versión. Un mes, máis ou menos, digamos, un plazo aproximado. Os demais? Acabo de acordar ahora simplemente por a pregunta do compañeiro que me comentaron usuarios do polideportivo, que xa me esquecía, do ximnasio, perdón, que pasan frío polas mañás, que non funciona o aire acondicionado da zona deportiva do ximnasio dende o Nadal. Me comenta Fernando que vai todos os días e que non sei se hai algún problema e tal. Non teño constancia. Gracias. Queda levantada a sesión.
Così ci sa o infrarrojo.